foto vai ser a rematadora. Vai ser a rematadora, ai Lupiña non o ves, tes ti hai mellores voces que as que cantan en inglés. Pois agora que o dis, ai, e non che calo pico, tabas ti aí cos cascos, escoitando despacito. Era verdad miña Lupe, digocho de corazón, pode ser tamén galego a música o reggaetón. Pero aténdeme, Alviña, que con esto xa non paro. Se vas a puñer os cascos, que sea Andrés do Barro. Que ese Andrés do Barro, co corazón eu na man, non quero Andrés do Barro, prefiro a Brais Morán. Vamos a saludar a xente, facelo con alegría. Eu chamome Lupe Blanco, ela é Alba María. Somos dúas regueifeiras, imos contalo agora. Temos unha voz bonita e palabras que enamoran. Ai, o conto tá bonito, Carrejeifa é o noso, xa tá todo planeado, que se retire Jalloso. Déixate de andar con glorias, para de falar e sinte. Benvidas tamén, benvidos, a que o elegue por 15. Hoxe o día é moi bonito, porque a cousa aquí non mingua. Mírade, ai que bonito, que cantamos pola lingua. Eu vou falar para vos, e agora xa non calo, se falamos do imposible, eu vería de intentalo. Ai, que cousa máis bonita, que che unha barbaridade. Esa frase que cantou era de o gran Nar. Ai, erache de onar, feo agora non me engano, desde que marchou pra arriba, hoxe fanse xa 2 anos. Vamos decilo daquela que non vou calalo pico. Mira de cantas bombillas, esto xa parece Vigo. Isto xa parece Vigo, ai Lupiña non o creas, as bombillas de aquí atrás son cheas nosas ideas. Ai, son chas nosas ideas, como o ceo tenche nubes, pero mirándote, Alviña, tinda non tes moitas luces. Eu non teño moitas luces, da tristura estou presa, menudo agravio faz aquí para unha viguesa. Non te preocupes, neniña, que o tes que comprender. Hoxe aquí no Elega xa mandamos as mulleres. Xa mandamos as mulleres, cantamos todos os sons, deixamos agora isto co da improvisación. Temos que falar daquela dunha cousa que se vexa. O primeiro en actuar dis que se chama Balea. Dis que se chama balea, que Lupe aquí me deixe, non sei se unha balea, pero sei que é un bo peixe. Ai, o rapaz é moi listo, dixo aquí máis no outro lado, porque che ten boa carreira, o rapaz é estudiado. Que o rapaz estudiado ten un cerebro moi psíquico, a ver como rimo eu, porque o rapaz é químico. O rapaz fai moitas cousas, eso sí que ben o creo. Hoxe vai dicir aquí nas moléculas en galego. Das moléculas en galego a cousa non se repite, podemos usar a lingua para falarmos por Twitter. Da
hoxe, que hoxe hai boa festa. Para cantar a regueifa nos temos moi boa acerbo, así que enchufade o cable para que entre en vos o verbo. Moitas grazas. Que tal, como estades? Ben, hoxe, como sabedes, é 15 de novembro e ademais de estar celebrando a lingua neste maravilloso evento, tamén se celebra o Día da Química, que coincide coa festividade de San Alberto Magno, patrón das químicas e os químicos, que está considerado o primeiro alquimista europeo. E aproveitando esta efeméride, gustaríame falarvos de química, galego e redes sociais. Pois ben, na nosa sociedade existen aínda moitos presuizos tanto cara a química como cara ao galego. Con respecto á química, podedes escoitar ou ver moitas veces anuncios de produtos de alimentación ou cosméticos que nos falan que están libres de químicos ou que son produtos naturais sen químicos, cando en realidade a química é tamén moi natural. Un exemplo deste tipo de anuncios é que unha coñecida marca de café hai pouco tempo falaba que no proceso de descafeinización utilizaban só auga, nada de químicos. E ben, todos sabemos que un átomo de hidróxeno dous átomos de hidróxeno e un de oxígeno, a fórmula química da auga, polo visto, non é química. Entón, para intentar derrubar estes presuizos, ocorreuseme utilizar as redes sociais para poder desmitificar, como digo, certos conceptos que existen na nosa sociedade arraigados, que pensan que a química é algo malo. Vou vos por algúns exemplos. Podemos atopar química, por exemplo, nos libros. Algúns dos compostos que están presentes nos libros e que lle outorgan o seu aroma característico son o furfural ou a vanilina. O furfural proporciona un olor doce e leñoso, mentres que a vanilina proporciona un olor a vainilla, como propiamente se pode entender. Pero tamén no caso, isto acontece nos libros antigos, e tamén no caso dos libros novos podemos atopar o peróxido de hidróxeno, que é un composto que quizáis así non vos soe, pero se vos digo auga oxigenada, probablemente sabedes do que falo. Pois ben, o peróxido de hidróxeno é un composto que se utiliza na fabricación de libros para branquear pasta de papel. Entón, este composto é un dos responsables do olor a novo característico dos libros. Outro exemplo no que podemos atopar a química é un froito que consumimos nesta época, como son as castañas. Nas castañas podemos atopar auga, que prácticamente é a metade deste froito, que, como dixen con anterioridade, tamén é química, pero tamén podemos atopar ácidos graxos, como o ácido oleico ou ácido linoleico, tamén hidratos de carbono, como o amidón, ou azucre, como a sacarosa, e tamén compostos como o furfural e a gamma butirolactona, que son compostos que lle outorgan o sabor característico das castañas, que proporcionan un sabor acaramelado, suave e doce que enseguida podemos imaginar. Entón, a próxima vez que comades unha castaña, lembrade que dun xeito natural están cheas de química. Tamén podemos atopar química nas cores do outono.
A clorofila é un composto que lle proporciona a cor verde ás follas e que, segundo o número de horas de luz, a intensidade é maior ou menor no ton verde das follas. Tamén temos a luteína, que proporciona a cor amarela das follas, o beta-caroteno, que fai que as follas sexan laranxas ou castañas, e as antocianinas, que son un composto que lle proporciona a cor vermella característica ás follas e que se produce cando aumenta o nivel de azúcar nas follas. Pois ben, estes son algúns exemplos do que vos quero comentar para intentar desmitificar a idea de que a química é algo malo per se. E se con isto non abonda para convencervos, tamén vos quero dicir que podemos atopar química ata en nós mesmos, é dicir, nós tamén somos química. É que no corpo humano podemos atopar diferentes elementos químicos como o oxígeno, o carbono, o hidróxeno, o nitróxeno, pero tamén calcio, fósforo, potasio, xofre, sodio, cloro, magnesio e moitísimos máis. É dicir, que con isto poderíamos chegar á conclusión de que estamos de química ata as orellas. Pois ben, o que quero explicar con isto a través das redes sociais, Twitter, Facebook e Instagram, nunha conta chamada Moléculas en Galego. Bueno, ben, sei que o nome non é moi original, non estaba moi inspirado ese día, son moléculas, tan en galego, tampouco me pidades moito máis aquel día. Pero ben, a intención era aproveitar ese instrumento que son as redes sociais para poder divulgar ciencia en galego e facelo dun xeito sinxelo e rápido, e así conectar con moita xente. E tamén quero mostrar un exemplo de que nas redes sociais hai moitas persoas que divulgan ciencia en galego, e gustaría mostrar-vos unha pequena mostra, como é o exemplo do proxecto CEOs Galegos de Dosi Veiga, que, ademais, entre outras cousas, edita un calendario cunhas postais astronómicas moi chulas. A ver se vai o mando. Ben, tamén está o blog Extinción de Breogán, que traducen textos e artigos científicos dunha alta calidade, e quixera destacar aquí o mapa da química que traduciron hai pouco do inglés para o galego, e aproveitando, como dicía ao principio, que hoxe é o Día da Química, non se me ocorre nada mellor que sacalo, porque explica moi ben todo o universo como resume que hai na química. Temos tamén, que Ciencia, portal de ciencia en galego, un portal xornalístico. Temos tamén o outro lado do espello, un blog de Iria Veiga, que tamén participou aquí no LG por 15 na pasada edición, e con quen tiven a sorte de colaborar. E a verdade é que non sei se está Iria por aquí, se está que levantando. Vale. Bueno, eu teño un problema con este blog, sinceramente, porque sempre que Iria sube algo, digo, pois sí, tes razón, claro, faime reflexionar e penso, pois é certo todo o que di. E dame moita rabia, porque non son capaz de atopar algo que diga, podolle criticar, non estou de acordo contigo. Así que, Iria, por favor, sube algo co que non se poida concordar. É broma, é un blog fantástico, de verdade. Se non o seguides, espello.gal. Tamén temos o Son das Ideas, que a través de podcast divulgan física dun xeito moi entretido. Tamén Red Meteo, un blog de meteoroloxía de David Domínguez, onde dun xeito moi ameno e divertido podemos aprender todos os conceptos da meteoroloxía do noso día a día. E por último quería destacar a canle de YouTube Xeoclip de Xacobo de Toro e Adela Otero,
que divulgan dun xeito moi ameno e entretido conceptos de xeoloxía e que ademais esta canle ten xa numerosos premios tanto no país como fora. Pois ben, como vedes, é posible divulgar ciencia en galego, e de feito faise. Malia trancos, como o mal chamado decreto do plurilingüismo que pretende expulsar o galego das aulas de matemáticas, física e química e tecnoloxía, son moitas as persoas comprometidas coa divulgación da ciencia na nosa lingua e coa normalización desta nun ámbito tan importante como é o científico. Polo que coido que é interesante, positivo e necesario apoiar todos estes proxectos, igual que se me deu a min a oportunidade hoxe aquí. Polo que, moitas grazas. Vou vos cantar eu agora, brillo vos como un diamante. Vimos así, nos en folgos, porque acabou algo antes. Vamos decilo daquela que non vou quedar calada. Agora vai vir a mija, dis que a eira losada. Vente para aquí, Lupiña, póntete a miña beira. Imos ver como medraron as patacas nesa eira. Ai, a cousa tá bonita, agora que me dou conta. Arrapacello tubeira e ten cuidado ca alfombra. Teño cuidado ca alfombra e voucho dicir así. A súa canle de YouTube eche nubes sobre ti. Ai, hai que dicilo forte, Carrapacello tubeira, dis que 17 anos pode ser boa regueifeira. Pode ser boa regueifeira, eu agora non cho nego. Viva a verbasdeira, que YouTube en galego. Eira e rapaza lista, carregeifa ainda non mingua. Dixo que aquí o galego para la primeira lingua. Para la primeira lingua, para ela poder loitar, para que chegue o galego desde a terra até o mar. Vamos darlle un forte aplauso a esa rapaciña nova que vai vos falar agora e creo que tai cousa boa. Gracias. Bueno, hola, son Eira e hoxe vou vos falar sobre como me convertín nun motor da lingua. Para comezar polo principio, teño que comezar falando de cal é a miña lingua nai e un pouco xa adiantaron as regueifeiras, pero bueno, eu ca lingua que me criei foi co galego. Foi a lingua que me falaron os meus pais, a primeira lingua que falei eu, etc. non? Ademais, o ambiente que vivín eu cando era pequena estaba cas miñas amigas e esas amigas eran as fillas dos amigos dos meus pais e todas falaban en galego. Entón, de pequena sempre estiven así nun ambiente moi galego falante. Ademais, bueno, estaba neste ambiente e estaba así un pouco illada e foi cando notei cambio, cando entrei no colexio, porque aí xa me din conta de que casi ninguén falaba a lingua que eu falaba. De feito, vamos, é que casi ninguén, e todos falaban outra lingua. Ao principio, chocaballes moito, e, bueno, estas preguntas que fan os nenos de por que falas galego, que lingua é esa, non sei que, pero, bueno, a verdade é que aí non fixen moito cambio, e simplemente cada un seguiu falando a súa lingua, pois, ata que acabou o colexio. Despois, chegou o cambio do instituto,
que este así gran cambio e todo iso. Entón eu tivera unha conversa con estas amigas miñas desto de, ai, teño que ir ao instituto, non sei que, tal, o cambio. E entón elas dixéranme, así preguntaranme, e ti que lingua falas no colexio? E eu dixera, pois galego. E xo, bueno, aínda falas galego. É que cando vayas ao instituto é imposible manterse no galego, vas estar falando en castelán, non sei que. E claro, a min chocárame moitísimo porque era como, estásme dicindo que non vou ser capaz de falar a lingua que levo falando toda a vida. Entón, eso ainda me deu como máis forza para dicir, vamos, como que me chamo Eira, que vou chegar ao instituto e non vou dicir ninguna palabra en castelán. Entón, bueno, cheguei ao instituto, que ademais era un instituto bastante céntrico, e iso significa que si pouca xente xa fala galego da miña idade, nun instituto céntrico é prácticamente imposible atoparte alguén no teu curso que fale galego. De feito, era a única no meu curso que falaba galego. E, bueno, sobre todo, ao principio, costa bastante manterse porque todo o mundo ao teu redor che está falando castelán todo o rato e entón, pois, é complicado, pero unha vez que lle colles así como o truquillo, pois, xa te acostumas, non? Ademais, bueno, primeiro, sobre todo, a túa lingua está plagada de castelanismos, non pos ningún pronome ao dereito, e é todo un caos. Eu, menos mal, que pois, na miña casa pois, sempre me iban correxindo, porque senón falaría un desastre. Pero, bueno, é bastante normal, porque ao final estás todo o rato en contacto cunha lingua que é diferente a túa e que che está todo o rato cambiando, non? E, bueno, nunha destas momentos así como de desesperación de non hai ninguén que fale galego, non sei que, pois eu estaba falando ca miña nai e ela díxome que era moi importante que aínda así que eu me mantera porque era un motor da lingua. Claro, ante isto, eu me quedara así un pouco como que iso, non? E entón, ela díxome que iba a conseguir que outras persoas comezasen a falar galego se eu me mantiña. Eu isto ao principio considereino prácticamente imposible porque vendo a situación que había na miña clase, pero a verdade é que me equivocaba, porque desa clase que no principio ninguén falaba en castelán, pouco a pouco vin que había xente que estaba cambiando. De feito, primeiro comezaba a cambiar comigo, así como para que me sentira máis cómoda. Despois, esas mesmas persoas que cambiaban comigo empezaron a falar galego entre elas. Despois tamén hasta había persoas que o mellor falaban en galego sempre fora do instituto, menos no instituto, e comezaron a tomalo como a lingua habitual, ou hasta tiña unha así amiga miña que non falaba galego nunca, nin cos seus pais nin nada, e pouco a pouco, pois, grazas a min, pois foi como empezando a falar, tal. Claramente, ao principio falaba mal, que isto é algo que lle tira para atrás a moita xente ao comezar a falar unha lingua, pero que é unha tontería, porque non temos un chip que no momento en que decidamos cambiar sin falar en galego, o sea, sin falar en galego en toda a vida, empecemos a falar galego así de repente xenial. Eso claramente é mentira. E non pasa nada, pasas por un proceso no que non falas moi ben e ao final acabas falando ben e xa está. Así que eu agora así como xa me fun dese instituto e sigue habendo ainda así xente nese instituto que sigue falando en galego desas clases nas que eu estivera. Entón, como que fixen unha reflexión e dixen, na situación hipotética de que eu non tivera falado galego ou que non tivera ido ao instituto, esa situación, esas persoas que comenzaron a falar en galego, se irían falando. Eu creo que a maioría non. E entonces eso dame como unha esperanza por hai que manterse, hai que seguir falando porque sí que se fai cambio. Eu comecei como un motor no que empezou a xirar unha roda e pouco a pouco a xente se foi unindo, esas persoas fan xirar as súas propias rodas e pouco a pouco pois se foi creando unha situación no que había máis persoas que falaran galego. Bueno, o máis importante para manter viva unha lingua claramente é falala, pero despois tamén podes facer pequenas accións así para intentar que se iguale un pouco a situación. Por exemplo, eu vexo bastante importante todo o que é as redes sociais. Nas redes sociais a presenza do galego é ainda menos coas novas tecnoloxías, por todos os prexuizos que hai. De feito, bueno, estou chamada aquí porque teño unha canle de YouTube que se chama Nubes Baixo Ti e na que falo enteiramente en galego. Eu cando creí esta canle, en ningún momento se me pasou pola cabeza facela en castelán. Eu creo que despois do que levedes escoitado, pois é normal, non? Que se me ocurrira facela en galego, porque é a lingua que falo. Pero sí que é verdade que, sobre todo ao principio, había amigas miñas que me decían así como pero por que non a faz en castelán, que che vai ver máis xente, non sei que. Pero para mí, primeiro, iba a crear en galego por a lingua que falaba e despois tamén o vin como unha oportunidade de comezar a crear un pouco de movimento en YouTube en galego, porque eu entraba en YouTube e
non vía vídeos en galego para nada e pareceme unha pena porque é unha das redes sociais que máis utilizamos. Tanto, como digo, YouTube, podo falar de Instagram, de cando vas subir un post, pois en vez de poñer a descripción en castelán, pon en galego, ou tamén, en xeral, na importancia de elexir o galego antes do castelán en ámbitos moi fáciles, como cando entra o profesor a clase, moitas veces dice, en que queredes que vos fale, en galego ou en castelán? Pois neses momentos dices que levantar a man e dicir, en galego. Ou, por exemplo, cando un profesor che dá un exame e di, podes facelo en galego ou en castelán. Pois nesos son os momentos no que é moi importante que tú, inda que che coste máis, o fagas en galego. Bueno, xa imos rematando e quería facer así como unha conclusión, pois eso, de que cada persoa é super importante porque cada persoa que fala en galego pode provocar un cambio enorme aínda que non o crea. Entón, bueno, desde aquí mandovos como unha esperanza ou como unha mensaxe de que intentedes mantervos en galego porque vos podedes transformar todos en motores da lingua e pouco a pouco podemos facer que a xuventude empece a falar en galego, que vexamos xente da nosa idade falando e que dentro duns anos pois non desapareza porque vendo a situación e vendo a xente que fala parece que é o que vai pasar. Así que nada, que espero que vos convertades todos a partir deste motores da lingua e un bico sobre a nube. Vamos a empezar daquela, carrapaza xa acabou, e agora Alba María creo que algo improvisou. Eu algo improvisei, punto e seguido vou pondo. É como cando das golpes facendo algo de taekwondo. Ai, pois o taekwondo é bonito, perdóname que me meta. Ai, agora Alba María tocará la pandeireta. Pois tocaré a pandeireta, voucho eu dicir así. Anda ti que la experta pandeireta toca a ti. Vamos cantar la rejeifa, ai la carrejeifa é bonita. Ai, aquí canto che nena, ai a, ai máis para os de Malpica. Ai a la la la, ai a la la, ai a la la, ai a la la. E vou cantar eu agora, ai lá, poñete o hábito fraile. Eu son boa en regueifa, ai lá, pero moi mala en baile. Ai a la la, ai a la la, ai a la la, ai a la la. A xente anda contenta, ai la, que a vexo aí no asento. Agora vou presentar, ai la, que ven a Merce Barrientos. Ai a la la, ai a la la, ai a la la, ai a la la. Pois hai a Merce Barrientos, ai lá, voucho dicir eu agora. Ela dache uns golpes, ai lá, que a mi xa me enamoran. Ai a la la, ai a la la, ai a la la, ai a la la. Vouche decir unha cousa, ai la, que non vou quedar calada. Ten coidado ca moza, ai la, que igual che dá unha patada. Ai a la la, ai a la la, ai a la la, ai a la la. Digo sinceramente, ai lá, e non mo tomes a mal, que se me dá unha patada, ai lá, que sexa patada verbal. Ai a la la, ai a la la, ai a la la, ai a la la. A moza eche moi lista, ai la, e canto con alegría, porque a Merce Barrientos, ai la, venche desde lo de Muxía. Ai a la la, ai a la la, ai a la la, ai a la la. De cantar do meu peito, ai lá, e Lupiña non é maula. Se ela é de Muxía, ai lá,
corre por cima da auga. Ai, a la, la, ai, a la, la, ai, a la, la, ai, a la, la. Corre por cima da auga, ai, la, ela vai vos a falare. Vai rejeifare un pouco, ai, la, na pedriña da balare. Ai, a la, la, ai, a la, la, ai, a la, la, ai, a la, la. Non me busques tías consigas ailá, non me busques tía morte, porque a Merce Barrientos ailá vai nos falar de... Ai, a la, la, ai, a la, la, ai, a la, la, ai, a la, la. Ai, me dando de cuenta, ai, la, que che prenden como amistos. Mira a xente daqui e ai, la, creo que che son moi listos. Ai, a la, la, ai, a la, la, ai, a la, la, ai, a la, la. Mira para as súas palabras, ailá, as súas ideas traducen. Mete a cabeza en baixo, ailá, face como as avestruces. Ai, a la, la, ai, a la, la, ai, a la, la, ai, a la, la. Vamos llegar o paso, ai, la, e xa vos dou unha pista. Dis que a Merce Barrientos, ai, la, é unha moza deportista. Ai, a la, la, ai, a la, la, ai, a la, la, ai, a la, la. Damoslle pois noso paso, ailá, e esta copiña celebro. Eu son cinturón marrón, ailá, ela é cinturón negro. Ai, a la, la, ai, a la, la, ai, a la, la, ai, a la, la. Ala para fora. Bueno, eu non sei se me nota, pero eu son da Costa da Morte. Eu veño dun lugar onde os ríos non desembocan no mar así en deltas ou estuarios, non. Ali bótanse desde 100 metros de altura para baixo, en forma de fervenzas. Veño dun lugar no que a vaca de Fisterra non é un dócil cuadrúpede, é a buguina do Faro. É dun lugar no que o mediodía non se sabe pola altura do sol no ceo, senón polo bruído do paso do Concorde. En fin, unha Venecia atlántica na que se te deixas os libros na escola, o máis probable é que chos molle o mar. Na que os pais van a petar nas portas dos veciños ás 3 da mañá e a voces xúntanse todos e a esas horas intempestivas van e que fan? Pois póñense a mirar para o mar. En fin, un lugar extraño e excéntrico onde os peixes se airean cando venta o nordés. Bueno, eu viña aquí a falar de deporte, un contido excéntrico, pero con tendencia centrífuga. A cousa é que con estes antecedentes, cando os meus pais decidiron apuntarme nun deporte, pois claro, non escolleron un tradicional deses de toda a vida, baloncesto, balonmán, fútbol, non. Tiñan que escoller un de nome prácticamente impronunciable. A miña nai leva máis de 30 anos intentando e nada, non lle sae. Taekwondo, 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 di de todo, menos o nome, o que queiras. Bueno, a cuestión é que nese deporte tan extraño que practicamos, ademais, adestramos en coreano. E co vocabulario que aprendes, digo eu que che dá para sacar o A1 ou o A2 de lingua coreana, non é unha broma. Bueno, vos rídevos, pero é certo. Eso dache unha competencia lingüística que o iceberg ese de Cummins quédase cortísimo. Por exemplo, permíteche facer que un mestre coreano sexa capaz de entenderse con un xaponés tokiota mentras fan a encarga ao camareiro chinés do restaurante Huawei da Coruña. Así. Bueno, pois malea tanta competencia lingüística, en 20 anos adestrando no pabellón das Travesas, en El Viña,
na Sardiñeira, no pabillón dos Remedios. Pois non escoitei ali ningunha soa palabra de galego. E iso que era membro da selección galega. Excéntrico, non? Bueno, a cuestión é que logo, con isto do deporte, pois eu decidín tamén estudiar deportes e fun a daquela única facultade galega de deportes. Eu creo recordar que ali había un profesor que daba clases en galego, meu querido Alberto Oro Claro, Fisioloxía do exercicio. Pois dali salimos uns 80 licenciados ao ano con abondosos coñecementos de deporte e moi pouquiños de deporte en galego. E aí empezaron as dúbidas existenciais. Sentadilla, é iso como se di? Sentadita, sentadiña, squat, agachamento, e máis dúbidas. Treinamento, adestramento, entrenamento, quencemento, quecemento, aquecimento, elongamento ou alongamento, ou estiramento. En fin, a Real Academia tampouco nos axudaba moito, porque ti vas mirar e dis zaga, defensa dun equipo de fútbol. E dis ti, bueno, pois o resto dos deportes non teñen defensa. Ben? Pero dis ti, membro da zaga, zagueiro, non? Pois non, defensor. Aí, liando todo. En fin, eran uns tempos no que a TVG retransmitía os saques de curruncho. Agora, imos saindo desas excentricidades e sei que se saca de canto ou de esquina. Bueno, un pouco millor imos. Pero despois chegaron os tempos como profesora de Educación Física nun instituto galego. E descubrín algo moi excéntrico. O meu alumnado galego non sabe galego. Chegan e dígolles, a ver, quen ten hoxe maniotas? Míranme cunha faciana estupefacta. E, bueno, sigo intentando pedagóxicamente, claro, bueno, a ver, quen me sabe dicir o que son as maniotas? Agujetas. E digo, moi ben traducido, pero alguén sabe dicirme o que son as maniotas? Bueno, a voltas e reviravoltas, ao final conseguímolo. Dor muscular tardía. Perfecto. Entón eu sigo, no, provocando. Digo, onde se toma a frecuencia cardíaca? En la muñeca. E digo, en galego? Na boneca. Eu, claro, hai que buscar unha estrategia. Digo, vamos a ver, o teu avó leva o reloxo na boneca? Ah, profe, a frecuencia cardíaca tómase no pulso. Eu, moi ben. Bueno, para eles o galego é unha cousa distinta e distante do que se fala no ámbito do deporte. E claro, aí, ten que haber alguén que faga algún traballiño para ir creando as palabras que describen o deporte galego. Porque cando algo non ten palabras que o describe, non pode ser nomeado e, polo tanto, non existe. Eu formulo aquí unha hipótese. O galego é o deporte é o gran creador de referentes, de imaginarios colectivos na xuventude e nos nenos. E a miña hipótese é, se Messi falase galego, bueno, se Messi falase e se falase galego, os meus alumnos haberían falalo a cotío. E nesas está un selecto, pero non moi nutrido grupo de deportistas galegos. Borja Golán, Sergio Álvarez, Ezequiel Mosquera, Sofía Toro, Vero Boquete, tentando promover o galego en Galicia. Excéntrico, non? Bueno, a cuestión é que, buscando un cambio de mentalidade, como di Vero, alá polo 2003, un grupo de xente e eu chegamos á presidencia da Federación Galega de Taekwondo. Dun xeito excéntrico, non podía ser de outro modo. E decidimos tomar unha decisión revolucionaria. Mudaríamos todas as comunicacións da Federación ao galego, páxina web, circulares, megafonía dos campeonatos, proxectos que presentábamos, todo. Xa podedes imaginar o que pasou. Pois nada, a todo mundo lle parecía do máis lóxico e do máis normal. Iso sí, levaban máis de 20 anos sin facelo nin decilo. Excéntrico, non? Bueno, sonche cousas que pasan. Vamos a pasar. En cambio, si tivemos algún problema co das notas de prensa. Nos facíamos todas as notas de prensa en galego, enviábamolas
e as novas saían en castelán, íntegramente traducidas. Pero un día, despois dun campeonato de España, eu iba a mirar a ver se nos sacaban, non? E empezo a ler, e en castellano aquelo decía: el taekwondo gallego está a la vanguardia del taekwondo español e internacional por el uso de los bolsillos electrónicos. Los bolsillos electrónicos. Eu non entendía nada. E veña a decir que los bolsillos electrónicos habían significado un gran avance en el sistema de puntuación. Eu estiven a piques de chamar a redacción e preguntar se ali había un desequilibrado. De verdade. Pero logo dixen eu, xa está, o traballo non o fixo un xornalista. O traballo fixo o traductor automático. Foi ver petos, produtores, petos en galego, e dixo petos en galego, bolsillos en castellano. E así xurdiron os bolsillos electrónicos, que máis que excéntricos nos pareceron surrealistas. Pero bueno, pouco a pouco fómonos decatando do efecto centrífugo que podía ter o deporte para o galego. A primeira vez foi nun Open de Holanda. Tivemos moi bons resultados, os rapaces enchéronse de medallas e andaba por ali un iraniano, un adestrador iraniano, preguntando onde quedaba ese país que se chamaba Galicia. E claro, nós fomos presentarnos e dixémoslle que éramos un país que estaba á beira do Atlántico, over Portugal, inside Spain, but not exactly Spain. E o tipo chegou a unha conclusión e dixonos: xa sei, sodes unha pequena illa. Non soubemos que contestar. En fin, despois, máis adiante, mandamos os rapaces de concentración a Corea, e a comida coreana é deliciosa, pero é un tanto excéntrica. Entón, cando levaban ali 15 días, os rapaces botaban de menos a comida da casa. E nós andivemos polas barriadas de Seúl buscando un produto netamente galego para alegrarlles o día. E ali falábamos ca xente con acenos, no noso inglés, bread, en inglés coreano, bled, e veña a cenar e nada. Ata que unha señora moi espelida foi dentro, sacou algo e dixo pan. E efectivamente, en coreano o pan chamase pan. Pero falando de produtos galegos, noutra ocasión tivemos que ir a Hong Kong, un campeonato do mundo, e fixemos escala en Macao. Eu fun ao caixeiro para coller, pois coa visa, moneda local, coa que pagar así pequenas cousas. E na pantalla do caixeiro poñía: cantas patacas quere vostede? Pois sí, a moneda local de Macao son as patacas. Aí o deixo. Mais adiante, fomos a unha universidade. As universidades son como os Xogos Olímpicos dos universitarios. E ali, cando rematamos, bueno, pois como estábamos en Turquía, fomos a Estambul ao Gran Bazar. Bueno, os vendedores turcos son un pouco pesadiños. E hai unha frase mítica que é: where are you from? Como contestes, estás perdido. Pero eu, como son competidora, ante ese ataque, where are you from? Contestaba: I'm from Galicia. Quedaban noqueados. Claro, neses segundos nos que non sabían como dirixirse a min, eu xa seguía o meu rumbo tranquilamente. Pero nunha destas, where are you from? Eu o contraataque: I'm from Galicia. Falo galego. Forza Depor. Claro, era o tempo no que o Super Depor andaba naquela competición europea enleado co Galatasaray. Fixádevos o efecto centrífugo do deporte. Pero, aínda máis alá, unha vez en Copenhague, mirade que xa levo recorrido o mundo, pois en Copenhague estaba con Estefanía Hernández, estábamos intentando que ela pasara un control antidopaxe. Estaba moi deshidratada, tiña que beber e beber, bebía ela sola, e ali estábamos as dúas. E escoito por detrás: meu Deus, Mae, que vergoña, Mae, dixen eu. Teño outra galega aquí. Mirei, e non era outra galega. Era a coreana de peso pesado Jo Seol. Estaba falando en galego con Natalia Falaviña, a portuguesa medallista do peso pesado tamén. E ali, con aquelas 4 galego-falantes, decateime do que dicía Castelao. O galego é un idioma extenso e útil, porque con pequenas variacións falase en Galicia, en Portugal, no Brasil e nas colonias. E tamén daquelo que decía un señor, Fraga Iribarne. Ao cabo, galego, portugués e brasileiro é tudo a mesma cousa. Fixádevos. O galego
é un idioma extenso que se fala en 4 continentes. Ten un imperio, ese sí, no que non se pon o sol. 200 millóns de falantes. Temos que artellar estrategias de centrifugado para estar presentes no mundo. E que mellor estrategia de centrifugado que o deporte? E senón que llo digan os de Kosovo. Pois con esa estrategia na mente, decidimos participar nos xogos lusófonos. E entón comunicámoslle a Secretaría Xeral para o Deporte, o Consello Superior de Deportes, a nosa intención de participar nos segundos xogos da lusofonía. E cal foi a resposta? Abraiante. Según o CSD, tiña que participar a selección española. Eu pensaba naqueles rapaces navarros, vascos, cataláns, manchegos. Para min que o iceberg de Cuminsese ali non iba a dar moito resultado. En fin, unha vez máis, un intento do excéntrico de asoballar o centrífugo. Pero bueno, falando do galego e do deporte, hai máis cousas que unen a lingua e o deporte. Un ilustre psicólogo deportivo desta cidade, chámase Jesús Carballeiro, explicáballes aos meus rapaces as 3 patas sobre as que se sustenta o alto rendemento deportivo. Unha é o talento que un teña, as súas potencialidades. A outra, un adestramento ben dirixido. Unha terceira, a capacidade de sufrir e mesmo de gozar co sufrimento. Sen unha desas 3 patas poderás ser un gran deportista, pero non serás un deportista de alto nivel. E eu engado a 4ª pata do banco, a autoestima, a identidade. Unha valoración positiva da identidade é unha gran axuda nos resultados deportivos. Do mesmo xeito que minusvalorar a propia identidade será un gran hándicap. E aínda digo máis, é un camiño de ida e de volta, porque os grandes éxitos deportivos permiten cohesionar a unha cidade ou a unha comunidade. E así todos os meus alumnos coñecen esta palabra. This is a fouteza. Pero non acabou aquí a cousa, non, que teño para máis. En relación coa lingua e co deporte, os deportistas adoitamos competir nun xogo de resultado cero, é dicir, que cando un gaña, outro perde. E nese contexto, tentamos facer contracomunicacións, engañar os nosos adversarios, que non poidan interpretar o que imos facer. Eso fai que o que gañe normalmente non sexa o que reproduce un modelo estereotipado, senón o que toma os estímulos axeitados, os interpreta correctamente, evoca posibles solucións e toma as decisións que resolven mellor os problemas. Funcións executivas do cerebro. Bueno, pois esas funcións executivas do cerebro estudiounas unha universidade de Washington en nenos que aínda non falaban e que tiñan contornos bilingües e monolingües. E que resultou? Pois que os rapaces que tiñan contornas bilingües xa antes de falar focalizaban mellor a atención, localizaban mellor os estímulos e resolvían mellor pequenos problemas, é dicir, funcións executivas do cerebro. Entón, temos que evitar a toda costa para que os nosos nenos sexan bons deportistas que caian no monolingüismo limitante castelán que impera. Vamos a traballar un pouco pola lingua. Para que o galego non quede fora de tempo no deporte, o que temos que propoñer son 2 cousas. Unha, collemos os cartos dos equipos de normalización, hai que engadirlle porque eso para moito non chega, e facemos un Galeasmus Plus. Sí, rídevos, pero... E no ámbito do deporte, o xogade, os xogos deportivos galegos, facemos que rematen en xornadas de competicións cos centros miñotos e portugueses. E cando os rapaces galegos parolen cos portugueses e os mozos galegos saian ao Brasil, serán moito máis conscientes da potencialidade económica, cultural e laboral da súa lingua. Entón, esta non a vou poñer, poñovola ao final. Só vos quero dicir, para rematar, que hai algo que me abraia por excéntrico, e é a olímpica inacción das élites económicas e políticas deste país ao respecto da lingua. Eu crin descubrir por qué. Esa pobre xente son iletrados en galego. Son analfabetos funcionais. Non o digo por facer mal, Digo porque eu son das primeiras xeracións que alá polos 70 empezou a alfabetizarse en galego. Si, xa sei que parezo moito máis xoven, pero é un efecto do deporte, recomendo vos facer deporte.
Pero non. Alá polos 70, o mestre Xoán Babarro, con aquel iniciático libro Picariños, desentrañáballe os misterios da lingua galega aos nenos de Muxía. E nós protestábamos. E dicíamos, nós non falamos gallego, nós falamos muxián. Os de Muxía somos así de excéntricos. O noso pintor local chámase Yoshiro Tachibana. E nos falamos un idioma propio, o muxián. E mirade o que sae na rede cando tecleo muxián. Excéntrico e centrífugo. O que vos dixen? Bueno, facede moito deporte e centrifugade moito a vosa lingua de vez en cando. Comezamos a cantar, comezamos o instrumento. Nos somos afortunadas con este acompañamento. Ai, Manuel, Manolo Maceda. Ai, Manuel, sen cantar non queda. Vamos presentar daquela e facelo ben millore. Este home que é gaiteiro eche moi traballadore. Ai, Manuel, Manolo Maceda. Ai, Manuel, sen cantar non queda. Esta copla ben picante a xente xa lle escoce. Mira e para o Maceda que ten a chave das noces. Ai, Manuel, Manolo Maceda. Ai, Manuel, sen cantar non queda. O home é moi bonito, o home de corazón. Ademais de ser docente, toca chu acordeón. Ai, Manuel, Manuel Maceda. Ai, Manuel, se cantar non queda. Vou cantar eu esta copla e Lupiño se me deixas. Que se caqui o Manolo sabe facer a regueifa. Ai, Manuel, Manuel Maceda. Ai, Manuel, se cantar non queda. Daquela vouche decire que lle vou dar un repaso. Ai, decimos yo, Manolo, que lle vamos a dar paso. Ai, Manuel, Manuel Maceda. Ai, Manuel, se cantar non queda. Cando canto Manuel, a mi xa me dá o medo. Non me canso coa súa voz, pero cansome cos dedos. Ai, Manuel, Manuel Maceda. Ai, Manuel, sen cantar non queda. Ai, pero tô dando cuenta e con esto non me meto. Que aquí o Manolo Seda este debe nos ter medo. Ai, Manuel, Manolo Maceda. Ai, Manuel, se cantar non queda. Ten cuidado, miña Lupe, que eu xa me quedo morta. O Manoliño non sale, quere que lle abra a porta. Ai, Manuel, Manolo Maceda. Ai, Manuel, sen cantar non queda. Que viva a terra que piso, que viva que estou pisando, que vivan as regueifeiras que nos están presentando. Ai, Manuel, Manuel Maceda. Ai, Manuel, sen cantar non queda. E o Manolo Maceda aquí mismo xa chegou. E cumpliu o que previmos, o Manolo aquí cantou. Ai, Manuel, Manuel Maceda. Ai, Manuel, se cantar non queda. E nos xa rematamos e dixo aquí a tal hora. Tende de cuidado con el que trae a sulfatadora. Ai, Manuel, Manolo Maceda. Ai, Manuel, se cantar non queda. Este ben cerrón, total, total.
Bon, boa tarde e noite a todas e a todos, en especial ás crianzas, que seguro que hai por aí algunha nena e algún neno. Hoxe vin aquí por un encargo. Chegoume un correo un día que poñía arriba ben grande en mayúsculas presidencia. Hostia, aí ben. Eu estaba esperando, Dixen, algún día ten que chamar. Pero no, era aí unha muller poderosa que está ali, pedimos un forte aplauso para ela, que leva organizando isto todo o tempo. E que me dixo, Manolo, en 15 minutos tes que emocionarnos, cautivarnos e contarnos o porqué para chegar á xuventude e que sigan falando orgullosamente a súa lingua, o sea, que vivan en normalidade. E dixen, pois daquela a chave das noces. E hoxe chegoume un WhatsApp de Nel, no que me dixo, oye, Manolo, sabes que van a reeditar a novela de Xavier do Campo, que é a chave das noces? Dixen, pois mira que ha caído, que lle vou facer hoxe unha publicidade. Pois comezamos a festa, a partir de agora contamos 15 minutos, Rosa, non me contes máis, que isto estaba improvisado, Vale, pois, como vos dicía, a chave das noces é unha entelequia, unha ensoñación, unha forma de ver, eu non sei porque miro para atrás, teño aquí unha pantalla. Todos os demás con pantalla, eu sin ela. A ver se vai non vai, ok. Para comezar a falar, evidentemente, sempre temos que falar das orixes. E eu, pois como algúns de vos sabedes, tive a desgracia ou a gracia de nacer ao norte do norte. Dali para arriba, onde vivo eu, solamente queda Irlanda. Burela é un paraíso lingüístico. É un paraíso lingüístico por moitos motivos. Porque eu, cando nacín ali, aprendín palabras como nordés, non é unha palabra que sexa da área mindoniense exclusivamente, pero é que ali zoa moito o vento. Entón, quedou xa aí marcada en mayúscula. Pero tamén temos palabras como alindar, cando imos coas vacas. Temos palabras como pícara, temos palabras como irmá, temos plurais moi bonitos como cas, e sobre todo temos unha maneira de ver a vida que está máis alá de pasar Mondoñedo con néboa. Se queredes algún día, adentradevos ali en Mordor e saberédelo. O que vos dicía, a miña aldea, Burela, podes dicir que é unha aldea gala, no sentido en que é unha aldea extraña, un pobo extraño, non é bonito tampouco, non é, vamos a ver, vamos dicir todo. Pero sí que ali aprendí moitas cousas. Eu hoxe veño aquí en función da miña profesión, pero eu comecei a traballar ali no muelle. E ali a linguaxe sempre foi en galego. Eu criei-me entre galego e portugués porque son galego caboverdiano, como sabedes. Ali, bueno, pois a calle do Can, que era a nosa rúa, convivíamos todos e todas falando crioulo, como a quen di. Comendo cachupa e bebendo grogo cando medramos. Entón, en Burela, pois, eu ao traballar no muelle, aprendín unha linguaxe, que era a linguaxe dos Ramones, porque aquilo era monosilábico. Hey, oh, let's go! E xo, bueno, pois está ben, pero é galego. Hey, oh, let's go. Os Ramones foron a Burela, está claro. Seguín, traballei taxista, e falaba en galego cando iba de taxista. Traballei tamén de camareiro, evidentemente nas churrasquerías, na Galiza, se non falas galego, estás perdido. Pero cando cheguei a ser músico, comprendín que tiña que facer toda a miña música en galego. Non somente estocala, senón cantala tamén. Algo ben sinxelo porque é obvio, non? E acabei na docencia. E eu estou aquí falando de docencia, porque xa falaron de química, falaron de deporte, falaron de moitas cousas das que eu vou falar tamén aquí hoxe. É o malo de ir de cuarto. Seguimos. Se vou moi rápido, avisádeme. Hoxe temos aquí tamén o placer de ter unha persoa connosco que se chama Xurxo Mariño, que me agasallou este verán con algo que era como unha pedra filosofal. Deu-nos un libro ali na Illa da Arousa e nós xusto íamos viaxe cara a Tapuerca. O libro chamábase O misterio da mente simbólica. Recoméndovolo, ainda non saiu, sairá en breve, pero, bueno, eu tive a sorte de poder lelo e creo que é unha das maneiras máis gráficas sin irnos a Washington, como dicía antes a compañeira, sen ter que vir ninguén de Washington dicirnos como son as cousas, pois que un home como Xurxo Mariño nos conte como temos o cerebro. Daquela, eu como son mestre, teño que saber como é o cerebro dos meus alumnos. Se fora albanel, teria que saber como se fai masa, non? Pois é o mesmo conto. E Xurxo contanos aí que os Homo sapiens, ou seja, todas as persoas que estamos nesta sala, temos autoconsciencia, temos pensamento simbólico e temos linguaxe. Pero Xurxo, como é moi retorcido, é moi retorto, porque tamén é de Foz, hai que dicilo, el fala de un proceso evolutivo da linguaxe moi interesante, que nos fai pensar se realmente a mente simbólica de entendernos como símbolos e traballar a través dos símbolos e sentirnos, comunicarnos con as miradas, pois derivou na linguaxe ou foi ao revés, o ovo ou a galiña.
Ou foi a linguaxe a que evolucionou para que realmente nos demos conta do que é a nosa mente? Pois daí ven o defecto. O ser humano sempre aprende dos defectos dos máis. E aprendimos que había persoas, ou nos conta Xurxo, que había persoas que tiñan unhas pequenas anomalías no seu cerebro en dúas áreas en concreto, a área de Guernica e a área de Broca. E esas áreas, a parte de outras moitas máis que se están investigando, parece ser que son a nosa CPU para poder procesar todo o noso articulado linguaxe. E a mí chama moita atención que falaba de que as nenas e os nenos con 2-3 anos é cando comunican esas áreas. E é cando empezan a cuspir palabras, sentimentos, emocións, ou seja, cando empeza a maravilla. Cando non é somente escambiar cueiros, senón tamén ver sorrisos e complicidade. Hoxe estábamos aí tamén no camerino, había por aí 2 crianzas, e había unha pequeniña que debe ter por aí 3 anos, que falaba dun gato, non sei se está por aí, pero falaba un montón, era unha pasada. 50.000 palabras podemos ter no cerebro unha persoa adulta. Normal. Os galegos e galegas moitas máis. Eso podemos dicir claramente, non? Pero así como somos complexos, somos igual de idiotas. E digo estúpidos, é dicir, unha palabra fea, pero hai que dicila. Non é normal que en 60.000 anos de historia sexamos capaces de xerar 6.000 idiomas e que ao mesmo tempo sexamos capaces agora mesmo de destruir 2 ou máis 2 linguas ao mes. É ben triste, non? Eu creo que o cambio climático afecta moito máis do que pensábamos. Antes falou tamén a compañera das persoas bilingües. E eu viña a dicir aquí, claro, xa se falou da Universidade de Washington, eu cando vexo así, cando miro para Eladia, por exemplo, vexo que a sustancia gris é tan grande que lle sale polas orellas, é unha muller que verte por fora. Por qué? Porque é moi inteligente. Eu regueifo con Alba María porque sei que lle vai costar o do Alzheimer, entón regueifando tamén loitamos contra o Alzheimer. Nós tomamos decisións rápidas, os galegos e as galegas? Sí. Por qué? Porque somos galegos e galegas, e somos máis que bilingües, somos trilingües ou o que nos dé a gana. Ou que pasa? Entón, certamente, cando empezamos a estudiar o cerebro e empezamos a ler libros tan interesantes como estes, dámonos de conta da capacidade que ten o ser humano para poder facer e crear emocións. E onde quero ir? Porque claro, eu se vexo como funcionan os cerebros dos meus alumnos, direi, estou soltando unha chapa, non se enteran de nada, non se emocionan, daquela Manolo vaite deitar, non? Eu vexo caras por aí que se están rindo a xente e digo, vas ben, se non houbera risas, pois digo, damos volta. Entón, esa enerxía, falei agora co compañeiro de abaixo, esa enerxía que se traduce en bombas de sodio e potasio, que se traduce en bombas no noso corpo todos os días estallando emocións, crean que as nosas neuronas funcionen dun xeito alucinante. Tan alucinante como que o sodio e o potasio que eu teño aquí hoxe nesta sulfatadora sería capaz de facer ahora mesmo un experimento con calquera de vos para transformarvos de xeito inmediato. Quero dicir, cantas persoas que hai aquí que unha persoa que non fale galego de aquí, por exemplo? Non hai ningunha persoa que non fale galego. Eu vim aquí, entón veño equivocado. A mí dixeron que era para convencervos. Bueno, é igual, unha persoa que fale galego, eu dou a dose exacta e convirto en reintegracionista. Cantas persoas queren ser reintegracionistas aquí ahora mesmo? Bueno, era un gag, era unha broma. E, certamente, este sulfato, este sodio e potasio, está somente ao alcance de persoas privilexiadas. É dicir, por exemplo, as primeiras filas, non? E faigolle así, non? Que pasa? Que vos non chegai ao sulfato? Non pasa nada. Ides a un furancho, vale? Que está aí o señor da vila, ides ao furancho e hai doses exactas de sodio e potasio para que a nosa mente funcione de xeito vertixinoso. O sodio, corríxeme se me equivoco, maestro, no xamón ten que haber sodio, non? Salado e tal, ten que haber sodio, bueno, fixo. Ora ben, as uvas, sempre che din as uvas, cuidado, teño unha de potasio, máis que os plátanos. Daquela, que facemos nós? Procesámolas. Metémolas líquidas, licuámolas, sentímolas. Se non tedes sulfatadora, de verdade, furanchos. É unha solución. Eu penso que sí. Bromas á parte, imos á parte seria. É dicir, eu xe viño aquí a falar de neuroeducación. Todo este gag, este comezo que falamos de posicionarnos, de rirnos un pouco, é para relaxarnos. Porque realmente a chave das noces que eu visiono na miña profesión, outra persoa o pode visionar na súa.
unha química, un mariñeiro, unha estibadora. É dicir, nas súas profesións podemos cambiar o mundo, cada un na súa. No noso caso, temos a grande sorte de traballar con alumnos e alumnas, con persoas que están formándose, medrando, e que o seu cerebro, xustamente, o que precisa é comprensión. Pois ben, como dicían os grandes mestres da neuroeducación, se nós non sabemos o que é unha man, non podemos facer un guante, non? Pois é o mesmo. É dicir, se nós non sabemos o que é o cerebro do noso alumno ou da nosa alumna, non seremos quen de entendelo. Por eso, eu penso que todas as docentes e docentes que estamos aquí nesta sala e os que estén fora, que son maravillosos, que hai feixes de persoas motivadoras no ensino público, que son capaces de xerar proxectos alucinantes, ilusionantes, e que son quen de transmitir iso aos seus alumnos, empregan toda esta serie de palabras que aparecen por aí. Non, é como un enteleque, algo tan sinxelo como dicir respecto, amor, comprensión, empatía. E non é tan difícil, non? Pois coa lingua pasa o mesmo. Se nós traballamos na clase coa nosa lingua, a poñemos en valor e empoderamos ao noso alumnado para que o sinta así, pois eu penso que aí hai un cambio importante. Porque os cambios fanse no traballo e fanse traballando. Por iso eu hoxe queria falarvos aquí dunha persoa. Coñezo unha persoa que se chama Bernardo, que ten unha sulfatadora desde hai moitos anos. Eu coñecino, pois, alá, cando eu tiña 17 anos e quería deixar de estudiar e ir para o mar. Eu quería ir para o bonito. Facíanse moitos cartos, ganábase rápido, e no brao tiñas un Renault Clio, un 7 Ibiza, depende da costeira, non? E entón me dixo, non, eu quero o meu coche, claro, eu quero comprar un carro. E o Bernardo chegou xunto a miña e dixeme, e digo eu, e logo a ti que che gusta a música, e logo a ti que és un rapaz que che gusta o teatro, e logo porque non te faz maestro. E dixen eu, hai maestros teatreiros? Non sabía. Pois sí que había unha nova diplomatura en Compostela que se chamaba Magisterio Musical. Ben, pois ese Bernardo, creo que en 3 segundos me explicou o que era a doble articulación da linguaxe, me explicou química, física, estudiou comigo materias que ele non controlaba e camiñou comigo cara a un lugar, que era a emoción de poder ensinar. Entón eu collín o seu relevo como satélite. Non somente seu, senón tamén Sechu Sende e outras moitas máis persoas que están a día de hoxe na educación, pois polo modelo de Bernardo, non? Eu son bernardista e, polo tanto, pedivos un forte aplauso que non está aquí hoxe para beber na casa. Se tedes tempo, vos presta, vos apetece, entrades na rede e iredes ver o modelo Burela, e é un traballo feito que é alucinante. Este home traballa co alumnado a través da radio, por exemplo, e integra a comunidade caboverdiana coa galega dun xeito brutal. Eu nunca vin unha maneira de traballar tan espectacular a nivel pedagóxico como este paisano. Bernardo, evidentemente, non inventou a neuroeducación, pero a practicou desde hai moitos anos. E como Bernardo, hai moita máis xente. Por lo tanto, eu penso, se hai moitos Bernardos e Bernardas polo mundo adiante, e aplicamos unha regra de 3, poderemos chegar á seguinte conclusión. Aí vamos. Isto vai hoxe... É de gasoil, claro, estamos co cambio este de eléctrico e tal. Aí vai. 1880 docentes de lingua galega en primaria no ensino público de Galiza. Datos de hai unha semana. Pasamos e vemos que tamén en ensino secundario hai 965 docentes e 39, todos de lingua galega. E se avanzamos, veremos que tamén nas EOIs, nas Escolas Oficiais de Idiomas, hai 14 docentes, bueno, das cátedras xa non vos digo nada, porque tamén sabedes que hai cátedras, non? Avanzamos, vale. E na semente, sabedes que é unha nova forma de ver a educación dende hai uns anos aquí na Galiza, temos a sorte de que a día de hoxe hai 12 docentes traballando. Non somente en infantario, senón tamén en primaria. En Compostela, por exemplo, hai 6. O ano que ven, en Trasancos, haberá outros 6. En Vigo, ahora mesmo hai 2 e 2, en Lugo, unha persoa. Polo tanto, se nós sumamos todo isto, temos case 3.500 docentes de lingua galega no país. Eu xa non digo que todas e todos, pero unha sulfatadora, facemos un CFR destes, falamos co CEFORE ou co CAFI, un curso de emoción e damos a volta a isto
e sulfatamos emocións no ensino, non? Eu penso que é unha maneira máis ou menos boa de chegar rapidamente á xuventude dun xeito normalizado. E cando digo normalizado, digo porque cando eu estudei e tiña que a profesora de lingua galega chegar a Burela a explicarnos a diglosia, a nos facíanos gracia, porque claro, nós non entendíamos o que era a diglosia ali. Ora sí, cando cheguei ao examen de selectividade e me deron un punto por colocar ben os pronomes átonos, case me parto, porque era alucinante, para nós era normal, ou as vogais, abertas ou pechadas. Non? Pois, todo iso hai que ensinalo, todo iso é necesario. E a gramática, as ferramentas de traballo para aprender unha lingua son moi necesarias. Pero a emoción que podamos trasladarlle a esa alumna ou ese alumno para que poda sentir realmente a liberdade de falar e de empoderarse na súa lingua, eu creo que debía ser non curricular, senón xa, vamos, de oposición. De primeiro de oposición. Usted me pode emocionar? Sí. Pois entonces pase. E hai xente así. Hai moita xente así. Eu aquí, por exemplo, vexo a Sofía, que está aí, vexo a Nel, vexo a Ana, vexo a Guadi, vexo a moitas compañeiras e compañeiros que sei que son activistas. Perdón, Eladia, tamén mencionei antes tamén, pero bueno, douche un sulfatado rápido. Quero dicir que sei que sí, que hai xente que sigue este modelo. Non son bernardistas, porque igual non o coñecen, pero son quen teñen que ser. Persoas que traballan no ensino de xeito 100% entregada a entender que o alumno é unha persoa que está medrando contigo, non que ti tes que estar avaliando todos os días. Entón, seguindo este rede, ou modelo activista, estamos chegando ao final, non sei, Rosa, como vamos. Paseime xa. Pois chegando a este modelo, e falando da chave das noces, vou vos contar unha pequena anécdota que me contou un mestre. Eu alá polo ano 2003 estaba escribindo unhas cancións para un disco, e o disco chamábase Comunicando. Ese disco era dun grupo que chamábamos Diplomáticos, e nós queríamos ter unha colaboración moi especial dunha persoa que nos sentíamos como moi achegada á nosa filosofía e a nosa maneira de ver a música e, sobre todo, de ver a poesía. E era Manuel María. Naquela altura, ele xa estaba bastante enfermo, e Manuel María chegou con Saleta, quedamos nun bar, propuxémoslle gravar con nós no disco, gravamos a súa voz, colaborou nunhas presentacións, pero o máis importante para min aquel día, naquela cafetería, é que nós estábamos artellando aínda o ideario do disco, non? Me preguntaba, Manolo, pero nós queremos falar de comunicación, non sei se chamarlle comunicando, nós daquele éramos máis xóvenes, dicíamos comunicando con K, que queda mellor. Non, as dúas, e mételle dúas, comunicando. Pero dicía el, estábamos así e quedou pensando, colleu unha, sabes como son as servietas que dos bares estas, pero as cutres de todo, as pequeniñas que son como papel de fumar. E colleu unha caneta que tiña aí no seu gabán, e puxo unha frase que eu tive a grande sorte de poder pintar no meu despacho. E a frase di isto: a comunicación é o alicerce máis firme para entendernos e compartir. Lección do mestre. Falamos aquí de química, falamos de conexións neuronais, falouse de deporte, seguirase falando de moitas máis cousas, pero falamos a nosa lingua. Entendémonos, comunicámonos e chegamos a millóns de persoas, porque o galego é internacional, non teño máis que dicir, xa se falou antes, non? Pero de todo isto, eu creo que o que debemos de falar é do galego emocional. Estemos onde estemos, sexamos taxistas, estibadores, camareiros, ou músicos, ou docentes. Eu pasei por todo iso e sempre falei galego. E sempre me entenderon e sempre me entendín. Por lo tanto, de verdade que hoxe é un luxo estar aquí. Disculpade por non sulfatarvos os de fondo, se queredes no descanso douvos un viaxe, pero, pola miña parte, non teño máis que dicir que darvos as grazas e mostrar moitísima gratitude pola vosa complicidade. De verdade, un millón. Chao. Imos cantarnos agora, damos máis febles os pasos. A verdade, amiguiñas, merecemos un descanso.
Hai que darse cuenta logo, xa o dixo a Bufe, mira de Alba María, moi traballadora é. Eu son vos traballadora e non é por iso un fracaso. Pero dime a mi Lupiña, eu de ti agora paso. Ai, pois non pases de min, mira de que ben se vexa. Ven pa aquí, Alba María, que dis que somos parexa. Que dis que somos parexa e digo cho eu aito. Somos parexa artística, non parella de feito. Ai, douvos aquí agora, vou no decir deste xeito. Mira de para Manolo que ben fixo o regueifeiro. Que ben fixo o regueifeiro, digo cho aquí ao teu lado. El fixoche moi ben, deixo o escenario mollado. Ten coidado, miña Albiña, dixo cho agora en diante. Non te acerques a ese xeito que vas caer cara adiante. Ai, que eu caio para adiante, Lupe, non che digo nada. Esta alfombra é perfecta para estar aquí sentada. Hai que decir a tal hora que con esto eu non pauso. Se vos gustou esta parte, dadelles un forte aplauso. E agora imos cantar, eu xa non o discuto. Para beber un pouquiño, descanso de 10 minutos. Hoje topo-me no mato do desespero, pois acredito nisso que diz, ainda que sempre se chegando jamais se alcança. É por isso sempre penso nessa visão do futuro. E alguém disse que temos fogos para cantar, já tanta esperança. Penso que ainda é mais que uma simples salvagem companhia. E nunca desespero, irmão, estamos juntos numa terra imaginária. Sem fronteiras, meu irmão, chegaremos juntos aonde queiras que nos vejam. É só faz falta um pouco de paciência numa longa aventura, e ainda que não pareça sempre pedra. Hoje topo-me no mato do desespero. Hoje eu caminho pelo mato do desespero, espero cantando. Eu penso que ainda é mais que uma simples salvagem companhia. E nunca desespero, irmão, estamos juntos numa terra imaginária. Sem fronteiras, meu irmão, chegaremos juntos aonde queiras que nos vejam. É só faz falta um pouco de paciência
nunha longa aventura que ainda que non o pareza sempre medra. Moitas grazas, boas tardes, boas noites. En primer lugar, moitísimas grazas a LQ por 15 por convidarme hoxe aquí, non, para estar facendo posible isto, que se trata de estar xuntos, que se trata de avanzar e que se trata de loitar, non? Porque queremos que a nosa lingua abra fronteiras, que chegue lonxe. Unha lingua que se fala en tantos lugares do mundo, en Portugal, en Mozambique, en Suiza, en Argentina, en Uruguai, infinitos sitios, non? E que a mellor forma é usala, comunicala, mesmo para cantar, mesmo para falar, que é o que máis deberíamos de facer. E hoxe tamén quería decir unha cousa interesante, importante, este tema que acabo de tocar, No mato o desespero, un tema que está feito sobre unha homenaxe a unha persoa, non? Unha persoa que, curiosamente, hoxe fai dous anos que marchou a outro planeta. Esa persoa é Fran Pérez Narf. E ese No mato do desespero que construín un pouquiño tamén ao seu lado, non? Porque el está espiritualmente sempre nós. Pois precisamente ele era unha persoa que falaba desta idea do futuro sempre, non? Aínda que sempre se chega, ende xamais se alcanza. Que me leve o tempo se non canto máis, que me leve Deus se hai luz máis alá, que marche a sombra co vento deste temporal. As cores do mato xa falam de como avançar. Hey, levo o tempo por aqui, perguntando-me se ao fim poderei sobreviver. Ninguém entende que o meu ser não esconde como ser, só funciona porque o importante é respirar cada dia um pouco mais, apesar do temporal. A energia do que faz é a procura de encontrar o caminho para chegar. Sempre chega ao final com a esperança na mão. Sempre posso encontrar a paz noutro lugar. Levo tempo em desespero, é que vem, é que vai, com a ilusão de voar. Eu desperto num concerto e a gente que está não para de dançar. Que me leve o demo se não canto mais, que me leve Deus se há luz mais alá, que marche a sombra com o vento deste temporal. As cores do mato já falam de como avançar. Quando o vento chega aqui, sei que há aire para ir a outro mundo mais feliz.
Hey, yeah. Hai camiño para rodar e ondas queren navegar pola miña beira-mar. Hey, yeah. Sempre chego ao final coa esperanza na mar. Hey, yeah. Sempre podo encontrar a paz noutro lugar. Levo tempo en desespero, é que ven e que vai ca ilusión de voar. E desperto nun concerto e a xente que está non para de danzar. Sempre chego ao final coa esperanza na man. Sempre podo encontrar a paz noutro lugar. Levo tempo en desespero, é que ven e que vai ca ilusión de voar. E desperto nun concerto e a xente que está non para de danzar. Moitas grazas. Para despedirme, decirvos que estes temas son deste último traballo, No mato vos espero. Teño discos aí para que non o mercar aínda, o que ira. Tamén decir que este é un canto, o que me despido, algún xa o terías escoitado por aí, un canto aos nenos e as nenas da Costa da Morte, un lugar de onde eu crecí. Canto pras nenas da Costa da Morte, canto pros nenos da Costa da Morte e as mulleres que veñen do mar. Canto pras nenas da Costa da Morte, canto as nenas da Costa da Morte e aos homes que amasan o pan. Lererere, lerelele, lerele. Lererere, lerelele, lerele. Lererere, lerelele, lerele. Lererere. Canto para quen lle acompaña a sorte, canto tamén para os que non teñan sorte e que aínda lles pode chegar. Canto para as nenas que berran ben forte, canto para os nenos que beben da fonte onde a música lles fai medrar. Lererere, lerelele, lerele. Lererere, lerelele, lerele. Lererere, lerelele, lerele. Lererere. Canto pra xente que non fai reproches, canto pra xente que non fai reproches e que vive sen medo a loitar.
Canto na terra sen ver horizonte, canto ca forza do sangue do norte. Cando imos para ese lugar, cando imos para ese lugar. Como di? Lererere, lerelele, lele, lererere, lerelele, lele, lererere, lerelele, lele, lererere, lererere, lerelele, lele, lererere, lerelele, lele, lererere, lerelele, lele, lererere. La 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 la. La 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 la. Le le le. Moitísimas grazas. Seguimos coa ponencia. Digo eu moi atrevida. Está a ser moi dinámica e tamén moi divertida. Hoxe o día é moi bonito, que ainda non chegou o verán, pero hai que darlle aplausos aquí ao Brais Morán. Ai, aquí a Brais Morán, canto cho agora rindo, cambiamos a melodía, era melodía do brindo. A rapaza quere brindo, pois hai do que cantare. Vamoslle decir a todos que hoxe é che calidade. Que hoxe vos é calidade, moi bo que ti dis. Imos cantar hoxe o brindo que vos vende is brindis. Ai, a muller é bonita, eso dixo a Bufé. Ela é che xornalista, traballa pa BBC. Traballa pa BBC, eu agora non aprendo. Dicimos xa o seu nome, ela é Inma Gil Rosendo. Pero dixoche unha cousa e volvo a decir agora. A rapaza é daqui e hai no que decir a tal hora. Eche internacional e a cousa ben se ve, pero non é máis famosa que Isabela de OT. Ai, tampouco te nos pases que non che ven de Inglaterra. Traballa pa BBC, pero a muller é da terra. É verdade que é da terra. E xa quedou en silencio. E agora a miña Lupe como eu xa te convenzo. É normal que ela cale, a muller queda calada, porque cando eu che canto ti xa quedas eclisada. Eu non quedo eclisada, que iso non me fai falta. A ver, mirade pa aquí, hai quen é a máis alta. Pero dixoche unha cousa que te meto nun apuro. Eu sereiche moi pequena, métote no cu dun burro. Métesme no cu dun burro, Lupiña do corazón. Ai, mirade para aquí, leva zapatos de tacón. Xa me está ajustando o conto, xa o dixo de primeira. Estamos che cantando brindo, pero sale a rejeifa. Vou vos cantar eu agora, desde Alfa ata Sigma. Damoslle un foito aplauso e que pase xa Inma.
Ola, eu chamome Inma e espertei do meu sono vivindo no estranxeiro. Vou resumir así rapidamente o principio da miña historia. Eu nacín hai 40 anos en Vigo e como toda nena urbana dos anos 80, medrei socialmente en castelán, a pesar de que viña de dúas familias ourensás, como non, e galegofalantes. Co tempo viñen estudar a Santiago, fixen xornalismo aquí, e no ano 99 marchei de Erasmus a Gales. Ía, en principio, por 9 meses, pero liéime. Coñecín o que hoxe é o meu marido, que é un home británico iraquí, e en 2004 empecé a traballar para a BBC, pero non bodas, bautizos e comunións, que todo o mundo me pregunta, non outra empresa que é ela, bueno, organización que é ela. Total, que non me preguntedes como foi, pero o ano que ven cumpro 20 anos vivindo fora de Galicia. Toda a miña vida adulta. Non? Teño xa dúas nenas que naceron en Londres. Non? Vou vos contar unha anécdota que me pasou hai cousa de 6 anos. A ver se consigo que isto... sí, chámolle a frase, non? Pois, estando de vacacións en Vigo, veume visitar unha parenta de Ourense que me vira medrar en castelán. E ao ver que eu insistía en falar en galego, non, varias frases e tal, cando tal parouse, miroume e díxome: pero mira ti, tanto andar polo mundo para acabar falando galego. E eu notei certa decepción aí, non? Como a quen esperaba máis de min, ela, non? Pero realmente penso que non había malicia ninguna nesa frase. Aquela muller estaba totalmente sorprendida co meu cambio lingüístico. E non é a única. Penso que despois de tantos anos fora, moita xente, o mellor, se sorprendería menos se eu volvera de Londres falando castelán cun pouquiño de acento inglés ou cun acento raro, ou o mellor falando spanglish, non? Pero galego, que necesidade hai de vir de Londres falando galego, non? Pois resulta que esta frase quedouse conmigo moito tempo e por iso vos la traio aquí hoxe. Porque, aínda que é moi torpe, pareceme que irónicamente captura super ben dous aspectos que quería compartir con vos. O primeiro é que resume moi ben a miña viaxe iniciática. Pois sí, resulta que eu acabei saindo lingüísticamente do meu armario en Londres. Seguramente porque me sentín máis libre que en Galicia. De feito, teño pensado que tería sido lingüísticamente de min se tivera quedado en Vigo ou se tivera marchado a vivir, pois non sei, a Madrid ou a Granada ou a Oviedo, non? O mellor non tería espertado dese sono no que eu creo que estaba. E outro aspecto que me chama a atención desa frase é que por debaixo o que latexa é ese prexuízo inconsciente que moitos de nós absorbemos na infancia, non? Esa idea de que o galego non é unha lingua tan digna do mundo e da cultura como a outras, e que é algo do que un pode prescindir ao sair de Galicia. Non? Ben, pois resulta que a min pasoume ao revés. Para min, vivir moitos anos fora de Galicia, estar en contacto, estar nun ambiente rico, diverso, tolerante, incluínte, exótico, brindoume unha oportunidade xenial para poñer as cousas en perspectiva e para arredarme de moitos prexuizos que nin siquiera sabía que tiña, non só lingüísticos. E para min, estar en contacto con outras culturas axudoume a examinar a miña propia e a comparala. Vou vos dar un exemplo moi concreto. Unha vez estaba falando cunha rapaza danesa que falaba español, non sei como acabamos falando de refráns. Resulta que o refrán que eu só coñezo en castelán, más vale pájaro en mano que ciento volando, non? Pois o que esta rapaza me dixo é que en danés o din ao revés. Quero dicir, eles pensan que é mellor ter 100 voando que un na mau. Non confirmei isto con outros daneses, nin falo danés, non sei se é certo ou non, pero a min aquelo abriu os ollos, non? Que maneira tan distinta de ver a vida, moito máis arriscada, moito máis ambiciosa, non? Pois ese tipo de cousas, non, que foron as que eu vin fora. Pois ben, total, que quedeime en blanco. xa sei por onde iba. Ben, total que o falar ca xente, non, sempre
tiña que explicar, non? Pois preguntábame ti de onde és, que religión tes, que idiomas falas e tal, non? Entón, cada vez que tiña que responder esas frases, claro, mentalmente tiña que facer como un esquema, un resumo do que era a miña vida e a vida da miña familia, que é como a de tantas familias galegas, non? E había algo nesa historia que sempre era moi difícil de explicar, que é o tema do idioma, non? Como era eso de que os meus pais e os meus avós falaban nun idioma e eu falaba outro? Eso nunca podía explicar ben, tiña que empezar a facer unhas explicacións históricas e tal, non? E co tempo, fun quen de preguntarme a min mesma esa pregunta aparentemente tan simple, non? Que é, por que eu non falo a lingua dos meus pais e dos meus avós e dos avós dos meus avós? Mais alá dos séculos escuros e do franquismo e da historia de abandono, da periferia, todas esas cousas que todos aprendemos, escoitamos e sabemos, etc. Non? Mais ben, eu, Inma, hoxe, aquí, co meu entorno, cos meus amigos, na miña casa, non? Que me impide a min falar galego? Ben, pois, en paralelo a todas estas preguntas... paseime. Aí vou. En paralelo a todas estas preguntas lingüísticas, cando xa levaba 7 anos vivindo fora, no Reino Unido, e vía que a cousa ia para aínda máis, empeceime a facer tamén moitas preguntas identitarias, non? Eu que son aquí en Londres, non? Que veño sendo? Que é o título da miña presentación. Que veño sendo? E pasei de verme como unha viaxeira aventureira, unha estudante estranxeira de paso polo Reino Unido, e de explorando o mundo, a verme como unha emigrante. Sentíame de fora e de dentro a vez. Tiña moita afinidade por Gales, onde vivín 5 anos, pero non tiña esa mesma afinidade por Inglaterra, pero sí por Londres, sentíame moi londinense, sentíame moi galega, claramente, tamén me sentía un pouco española, tamén me sentía un pouco iraquí, polo meu marido, e incluso cheguei a sentirme, ou me sinto, un pouco latinoamericana en Londres, polo contacto que tiña constantemente cos meus compañeiros de traballo da BBC, do Servizo Mundial da BBC, que se converteron na miña familia. E a base de preguntarme todas estas cousas, non? Estas pallas mentais, pois cheguei a 2 conclusións. A primeira é que a identidade para min, se ven na esencia e galega, ten, sen dúbida, ten unha chea de capas e de matices por riba. Para min non é algo monolítico, estático, excluinte, senón que é algo que pode fluir, pode evolucionar e incluso relativizarse ás veces segundo as circunstancias. E para min eso non me causaba ningún conflito. Eu non sentía que tiña que escoller. E o segundo é que descubrín a miña propia exoticidade no mundo. Resulta que todo eso que a min me abraiaba de Londres e do mundo, non? Do mesmo xeito que eu vía a diversidade que lle aportaba pois un maltés, un finlandés, un xeorxiano, un surcoreano, un nixeriano, un peruano a Londres, non? A cidade, ou o país, ou o mundo, decateime de que eu tamén era así de exótica. Eu tamén lle aportaba esa mesma diversidade a esa cidade que a min tanto me gustaba. Entón, é como que me descubrín a min mesma e os galegos, todos nós, como seres exóticos, que coa nosa lingua formamos parte desa diversidade abraiante do mundo. Vale? Entón, decidín exaltar e celebrar esa diferencialidade. Foi nesa época cando decidín buscar outros galegos como a min en Londres, eso levoume a crear un grupo no Facebook que se chama Galegos Morriñentos en Londres, tamén foi o nome que me saiu ese día, non sei se estaba moi inspirada tamén. Pero bueno, ao final acabouse convertendo nun referente para moita xente nova que marchou a Londres, non? E penso que foi o primeiro grupo da diáspora na rede social en lingua galega. Vale? Total, que despois deste espertar identitario, a min xurdiume unha necesidade vital de facer un axuste na miña vida. Vale? Este axuste eu chámolle a intervención, que me recorda o que o mellor algunhas persoas transexuais deben facer cando teñen que adecuar, chega un momento no que necesitan
adecuar como se ven e como sonan a como eles son, como se sinten, non? Pois a min pasoume algo parecido, non? Entón, esa corrección, ese axuste, para min, foi adecuar a miña fala a miña identidade máis esencial. Unha fala que nunca debeu estar ausente da miña infancia en Vigo, porque era a fala dos meus pais e dos meus avós e dos avós dos meus avós. E así foi como, hai cousa de 10 anos, cando xa levaba 7 anos vivindo no Reino Unido, decidín falar sempre en galego. Sempre que falo con galegos, evidentemente non vou falando galego cos ingleses, aínda que ainda hai algúns que sí que entenden. Ui, adianteime un pouquiño. Iba a dicir que para min foi como que me deu un sentimento de plenitude social, plenitude total, como a quen está facendo un puzzle e pon esa derradeira peza que lle dá sentido a todo. A min, dicir que me fixen neofalante resultame tremendamente reduccionista. Para min é máis ben unha cuestión que adiantei aí de orgasmo identitario, vale? De feito, eu non me sinto moi identificada coa palabra neofalante, porque me parece que sona un pouco a recén chegada, non? E pareceme que non recolle toda a maduración e toda a rebeldía que hai detrás de alguén que hoxe en día, contracorrente, a pesar dos obstáculos, decide mudar de lingua e pasarse ao galego. E mudar de lingua, sobre todo coa xente que xa coñeces, é super difícil. Eu pensaba que eso era unha cousa do galego e castelán, e fora de Galicia vin que eso pasa con todos os idiomas. Cando coñeces alguén nun idioma, establecense certas conexións, faste unha imaxe da outra persoa, é moi difícil mudar eso despois, vale? Entón, non sei, pensando así noutras palabras que me gustaría máis porque me sonan máis activas, ocurríronseme algunhas, a ver que vos parecen. Por exemplo, ecofalante, porque defendemos a diversidade do planeta coa nosa lingua, ou recontrafalante, porque imos un pouco contracorrente, vale? Ou carrecontra, e imos un pouco contraataque. Superfalante, porque somos un pouco superheróis, vale, non imos salvar o mundo, pero sí que podemos facer del un sitio mellor, culturalmente máis rico. E tamén transfalante, non? Por iso do que falaba antes tamén, que a lingua é identidade, e ás veces temos lixeiramente distintas personalidades en distintas linguas. Ben, o caso é que cando chegou o momento de ter fillas, pois eu xa tiña clarísimo que o galego debía formar parte das súas vidas e que, ademais, era unha das cousas mellores que eu lle podía dar como nai. Pois ben, hoxe en día eu sinto que na miña casa teño unha especie de laboratorio lingüístico e identitario. Nós na casa convivimos a diario en 4 idiomas: o español, o galego, o inglés e o árabe. E colectivamente, como familia, nos podemos sentir un poquinho galegos, un poquinho iraquís, un poquinho europeos, un poquinho árabes, un poquinho británicos, moi londinenses, porque seguramente é o que máis nos temos en común, un poquinho ingleses, e seguro que me deixo algunha outra capa de identidade por aí. E todo isto non nos causa grandes conflictos, non? Xa veremos despois do Brexit que pasa, non? Pero de momento levámoslo ben. Claro, o mellor para algunhas persoas máis puristas, pois somos versións descafeinadas, non? De todas esas identidades, non? Pero a nós funciónanos ben. Eu sinto que o que temos son como círculos identitarios concéntricos que xiran arredor de nós e que non son excluintes. Pero o máis interesante dese laboratorio é que nel conviven estas linguas en igualdade de estatus e de prestixio. É como unha burbulla que está illada de todas as presións e prexuizos que existen fora. Non só cara ao galego, tamén cara ao árabe, por exemplo, como vos imaginaredes, non? Entón, nós estamos un pouco a marxe deso. Na miña casa tamén se escoita moito galinglish, pero claro, evidentemente unhas linguas influen noutras. Entón, trouxenvos algúns exemplos de cousas que lle escoito dicir ás miñas fillas. Por exemplo, mami, I don't quero dormir, ou
isto está very quente, son exemplos reais, que fun apuntando estes meses. Este é genial. Cando cofo, manca má gorxa. Non sei se sabedes cofo, é do verbo inglés cough, que é toser, ou tosir, non sei como se di. Cando cofo, manca má gorxa. E despois teño algúns exemplos tamén de como unhas linguas influen na sintaxe doutras. Por exemplo, mami, non me coxegues. Isto é da capacidade do inglés para facer un verbo de prácticamente calquera sustantivo, non? Tamén, mami, non teño ninguén para xogar con, que son esta sintaxe do inglés que pon as preposicións ao final da frase. E este outro exemplo, que é un dos meus favoritos, que é carruxiña. A palabra carruxiña é unha palabra híbrida entre o árabe e o galego. En árabe de Irak, carruxi quere dicir barriga, e carruxiña ven sendo como a barrigola ou algo así, non? Isto foi como unha galeguización espontánea que fixemos desta palabra estando a xogarnos. Eu, cando me saiu, pensei que me sonaba tremendamente galega. Eu pensei, isto ten que significar algo, carruxiña, non? Como algo que ainda non sei. Total, que hai moitas xoias. É maravilloso cando conviven en armonía, en igualdade de estatus os idiomas, non? Porque un só pode enriquecerse con todos eles. Ben, entón, todo isto está moi ben, é moi divertido, a xente sempre lle chama moito a atención, que as nenas falen galego tamén, tendo nacido fora, e tal, bueno, está moi ben, é gracioso e tal, pero... E aquí ven o pero, antes que xa vexo que xa estamos chegando, non? Ben, eu non quero ser unha anécdota. Eu non quero ser unha curiosidade. Nin quero ter unhas nenas de laboratorio que despois chegan a Vigo e non teñen nenos para xogar con, en galego. Que sí que os temos en Londres, por certo, porque un grupo de familias galegofalantes armamos un grupiño de nenos e nos xuntamos unha vez ao mes para que os nenos xoguen en galego, non? Pero claro, a miña nena maior, que xa ten 7 anos, xa aprendeu con moi poucos anos, do mesmo xeito que o aprendín eu hai 35 ou 40 anos, que os nenos dos parques non falan galego. Entón, como deixamos de ser unha anécdota? Como facemos? Vale, no nivel máis esencial, o que compre, creo que todos estamos de acordo, é falarlle galego aos nenos. Vale? Pero claro, para iso haberá que atraer antes a xente nova, que son os que van ter os fillos daqui a 20 anos, non? Entón, para iso, eu penso que compre cambiar o chip. E, para min, a miña proposta para o futuro do idioma, que igual xa creo que ao final estamos todos de acordo, xa se falou xa aquí, non? É pensar en grande. Entón, aí vou. Pensar no galego en macro, con ambición, como os daneses, se ve certo, non? Con ambición, cunha proxección desde unha perspectiva internacional. Pensar no galego como unha lingua que nos pon en comunicación con máis de 220 millóns de persoas no mundo que falan portugués, que é a 6ª lingua máis falada do planeta, con todas as oportunidades de acceso á cultura e ventaxas laborais e económicas que iso leva tamén. Pero tamén pensar no galego non só como lingua propia de Galicia, senón como lingua propia do planeta, como un patrimonio inmaterial da humanidade do que nós, os galegos, somos os gardiáns. E agora que está tan de moda ser ecoloxista e que a todos nos preocupa máis o estado da natureza, do medio ambiente, a protección das especies, da biodiversidade, etc., sería tremendamente incongruente deixar morrer a nosa fala dunha morte por inacción colectiva. Daquela, a miña proposta para o futuro da lingua é pensar no galego como unha lingua que nos conecta non só cos nosos devanceiros e coa nosa identidade, senón tamén como unha lingua planetaria que nos conecta co mundo. Como lle contestei a miña parenta de Ourense, precisamente por andar polo mundo, eu falo galego. Moitas gracias. Vamos a seguir cantando
que agora canta calquera, a seguinte convidada chamase Xema Varela. E agora imos seguir, non imos cambiar de tema, hai que tirarlle da corda que agora ven no Xema. Ai, agora ven no Xema, isto é unha cousa diaria, atendedeme, amigos, que a muller é empresaria. Que a muller é empresaria, pero non sai no YouTube, ela deseña interiores, a empresa é vos na nube. Ai, pois estaba eu dudando, como dixeron daquel, xa pensei que a muller resultaba albanel. Resultaba albanel, digo cho con moito amor, como diabela e a besta, o importante o interior. A muller ten un problema, ai, Dios mío, que no coma, que agora montou empresa e se nos volviu autónoma. Ten cuidado, amiguiña, ten cuidado, miña amiga, que aquí dentro de 3 meses hai que declarar o IVA. Era o que nos faltaba, non vayamos nese tema, vamos a cabalo conto e que nos entre a Xema. Activando visión circular. Activando oído poderoso. Canóns de luz. Alerta. Micrófono. Nada. Non dá resultado. Eu repito isto 3 ou 4 veces ao día, pero nunca funciona. Pensaba que repetindo conseguiría ter os poderes da curuxa, pero non funciona. De todos xeitos, creo que hoxe pode ser a nosa grande oportunidade. Vou vos contar un segredo. Tivera un soño no que se me apareceu unha curuxina. E sabedes que me dixo? Poder de todas, poder de unha. E eu, pensando e pensando, cheguei á conclusión de que non conseguirei os poderes da curuxa ata que todas non teñamos os poderes da curuxa. Así que pídovos, por favor, espero que os asentos non sexan demasiado cómodos, que repitades comigo a fórmula máxica. Vamos alá. Activando visión circular. Activando oído poderoso. Canóns de luz. Alerta, micrófono. Agora sí. Agora sí. Agora sí que empezo a oír o que está pasando aí fora. Aí fora, E vexo incluso o que hai detrás de min. Sabedes o que oio? Confirmádeme, por favor, se é o mesmo que oídes vos. Eu oio un clamor multitudinario de xente pedindo a mesma cousa. Un clamor multitudinario de xente co mesmo gran desexo. Sentirse orgullosa de ser galega. E como podemos facer
que a xente se sinta orgullosa de ser galega. Creo que temos que deixar a un lado todos eses fardos que arrastramos do pasado, que viñan cargados con atributos descalificativos como rudos, pechados, ignorantes, e construir unha nova identidade en base ao que podemos e queremos ser. Porque, como xa dicía Inma, a identidade non é algo estático e inmutable, como a veces parecemos asumir, sino que é algo que cambia e se modifica. Cando eu estudaba a carreira de deseño en Barcelona, tiñamos un grupo de persoas na clase que éramos moi activos, estábamos moi atentos a todo o panorama cultural catalán barcelonés. Entón íamos a moitísimas charlas, presentacións, eventos de todo tipo, cócteles. E ali sempre se producía a mesma escena. Cando alguén nos preguntaba, e ti a que te dedicas? E dicías que te dedicabas ao mundo do deseño, de súpeto a resposta era «Guau!». Era como se foses unha superheroína, como se acabases de salvar aos seus fillos dunha enorme traxedia. E isto non era casualidade. Isto respondía a unha estrategia contundente do goberno catalán por situar o deseño como sector prioritario para a construción da nova identidade catalana e para o seu posicionamento internacional. Querían transmitirlle ao mundo que eran innovadores, que estaban ao nivel de Europa, que eran absolutamente contemporáneos, e conseguíano. Xa antes que eles, países como, por exemplo, Italia, seguirán esta estrategia. Todos asociamos a día de hoxe o deseño italiano con refinamento, con elegancia, con bo gusto, cunha mistura axeitada do clásico e do contemporáneo. O mesmo sucede cos países escandinavos, que tamén empregaron con éxito esta estrategia para construir a súa identidade, e asociamos igualmente de maneira moi clara unha idea de armonía, de sostenibilidade, unha idea de uso dos materiais naturais. Penso que en Galicia temos moito potencial de desenvolvimento neste eido e que o deseño nos pode axudar tamén a reconstruir a nosa identidade. Tamén temos unha grande asignatura pendente, que é a de reconstruir a nosa historia pasada. A historia ten a capacidade de poñer o mundo do revés, de poñer todo patas arriba. E se non, vou vos poñer un exemplo. Imaginádevos por un momento que efectivamente tivese existido Atlántida. Esa illa entre América e Galicia na que vivían os atlantes. Un grande diluvio faría que os atlantes tivesen que marchar embarcados e chegasen ás costas de Galicia. Alí, seguindo un camiño guiados polas estrelas, adentraríanse en Europa, deixando ao seu paso todo un legado constructivo que era un patrimonio no que deixaban o seu saber facer. Pois ben, percorrer ese camiño en sentido inverso xa non sería entón ir cara a fin do mundo,
senón ir cara a orixe e recoller todo ese saber que nos deixaron os nosos antepasados. Igual que o pasado, temos un grande reto no presente e no futuro, que pasa porque fortalezamos a nosa economía e deamos un cambio total ao noso mundo empresarial. Eu teño pasado moitos veráns en Porto do Son e ali, con un grupo de amigos, pedíamos moitas veces nun negocio unha pizza para levar. As pizzas estaban deliciosísimas. Creo que nunca tomei pizzas tan ricas. Pero cal foi a nosa sorpresa cando un verán chegamos, pedimos unha pizza e nos dixeron que xa non as facían. E sabedes por que non as facían? Dixéronnos que non as facían porque lle pedían demasiadas. Isto é un exemplo extremo, pero sí que demostra algo que pasa en Galicia de maneira generalizada, que temos os recursos, a capacidade, o saber facer, os recursos técnicos, refírome, pero nos falta desenvolver moito máis nas empresas a parte de xestión e de comunicación. E isto está ligado tamén á despolitización do noso territorio. Por poñer outro exemplo, outra vez recomendáronnos a un carpinteiro. Entón eu chamei ao carpinteiro para ver se nos facía uns mobles e dixenlle: hola, que hai? Chamo de na nube. Era por ver se nos podías facer uns mobles. E o carpinteiro díxome: vou pa aí. E colgou. Entón, claro, eu despois quedei pensando e dixen, non sei que quería decir con vou pa aí. Entón, chameino, pero non me colleu. Entón, pasou un día, o señor non veu, pasaron 2, 3, 4, 5 días e o señor non apareceu. E cando pasaron a semana e seguíamos chamar a outra, o señor presentouse pola porta, sen máis datos que ese. Non nos coñecía de nada e viña desde Lugo. Bueno, pola contra, penso que temos unha grande oportunidade no noso potencial creativo. Creo que xa temos demostrado isto nos campos da moda, do audiovisual e da poesía, por exemplo. Temos aí unha grande fortaleza e pode ser un bo momento para empregala, para posicionarnos precisamente a nivel internacional. A día de hoxe, os grandes centros económicos tradicionais non están sendo capaces de cubrir a demanda de autenticidade e de creatividade que existe. E isto fai que outras economías estean podendo entrar e colocándose en situacións estratégicas, como é o caso dos países árabes e da súa irrupción exitosa no mundo da cultura e da arte. E por último, quería facer unha reflexión con vos sobre un tema sobre o que eu teño pensado moito e non acabo de ver moi clara a resposta. Sempre me pregunto, por que non existe o sector do luxo en Galicia? Si estamos todos de acordo en que temos un patrimonio cultural impresionante, unhas paisaxes alucinantes, unha gastronomía de medo, entón, por que non existe o sector do luxo? Sin citar máis cousas que podería citar moitísimas. Quero que fagades por un momento o pensamento de colocar o noso territorio en Francia. Que ocurriría inmediatamente co valor dos percebes das Illas Cíes ou da Catedral de Santiago? Deixo para reflexión. En definitiva, eu penso que cando a xente se sinta orgullosa de ser galega, comezará a decatarse
do moito que queren o seu país e da importancia de falar o noso idioma. E este é o efecto Coruxa. Por favor, repetide de novo comigo a fórmula máxica. Aí vamos. Activando visión circular. Activando oído poderoso. Canóns de luz. Alerta, micrófono. Boas noites. Veño da costa da morte, da costa do nordés. Agora cheja moza, chamase Ruth Caramés. Chamase Ruth Caramés. Ai, alelo, ai, alala. Pois que son uns cantajuegos, ai por se alguén non o pilla. Pois son uns juegos que cantan para facer a tortilla. Para facer a tortilla. Ai, alelo, ai, alala. Hai dúas nenas pequenas que están aí con seu pai. Hoxe estarán orgullosas que lleva la súa nai. Que lleva la súa nai. Alele, alele, alele. E eu vou cantar para elas, ai porque me dá gana. Desde aquí mandolles bico para Urxa e para Xoana. Para Urxa e para Xoana. Ai, alelo, ai, alala. Hai que dar ya noraboa, eso sí que ben o creo, que nos tempos que corren educaron el gallego, educaron el gallego. Ai, alelo, ai, alala. Eu para cantar aquí agora xa non me movo, pois sei que a poesía naceu mesmiño do xogo. Naceu mesmiño do xogo. Ai, alelo, ai, alala. Ola, boa tarde, boa noite xa. Pois como dixeron as regueifeiras, eu son Ruth. Esta daqui tamén é Ruth. Vou ser eu durante os próximos 15 minutos. Esta son eu o día que souben que ia ser nai. Janei medo. E non fun a única, O pai quedou así, quedou sen fala. Porque o conto é que, aínda que os dous tiñamos na cabeza ser pais, algún día non estaba nos nosos plans máis inminentes. E claro, levounos aínda un tempo a facernos a idea. Custounos, Levounos arredor de 9 meses. A pena foi que naquela altura aínda non se publicara este libro, o libro de Marga Tojo, Maternidade fora de catálogo, porque nos había ser de moita axuda, habíanos de poñer os pés no chan. Mais non o tiñamos. Entón, así como dun día para o outro, atopámonos cunha persoíña nova na casa que non facía o que nós pensábamos que facían os bebés, o que nós pensábamos, que era dormir. Esta non dormía, non había maneira, era imposible. Estábamos xa completamente desesperados e ergotados cando un día
unha amiga entrou pola porta cun remedio infalible, cun produto milagre, cunha maravilla. Durme, meu meniño, durme, durmete, meu pequeniño, que teu pai ha de traerche da ribeira un paxariño, que teu pai ha de traerche da ribeira un paxariño. Non imaginades o que abenzoamos a min e a todas as persoas que fixeron aquel disco naquelas tardes de paz. Porque, claro, agora a meniña dormía e nós estábamos moito máis tranquilos. Eu puiden recuperar un pouco de tempo para min, entre outras cousas, puiden ler. Dos libros que recordo daqueles días, hai dous que me foron de bastante axuda, que me axudaron a cambiar a perspectiva, e son estes dous, Como liberar o potencial do voso neno, de Daniela Valente, editado por Catro Ventos, e tamén A educación para un mundo novo, da propia María Montessori, editado esta vez por Calandraca. E facéndolle caso á doutora italiana e á súa recomendación de seguir o neno, de seguir a nena, nós tamén seguimos a nosa nena. E cando empezou a facer un pouquiño de caso, fomoslle achegando libros pequeniños, resistentes, que ela puidese manipular coas súas manciñas, que tivesen texturas, que tivesen lapelas, e atopamos moitos destes na editorial Enjaiolarte, na colección do Bercea Lúa de Calandraca e tamén na editorial Bahía, libros con monicreques, libros con imaxes reais. O problema era cando íamos no coche. Cando íamos... non, aínda non chegamos ao coche. Cando ela empezou a facer xa, a seguir historias pequeniñas, sinxelas, pero xa unha historia. Aí gustabanlle moito os nanocos de Oco, tamén lle gustaban moito os libros da merenda de Urco, moitos, non me vai, moitos dos acartonados de Calandraca e tamén as aventuras desta toupiña que dis que é o Mickey Mouse soviético, a toupiña de patas de peixe. E o que vos decía antes, o problema chegou cando íamos no coche. Claro, aí non podíamos ler. E pasábamoslo moi mal. A verdade é que o pasamos mal, tanto ela como a nós. E iso que facíamos aínda kilómetros no coche. Mais o tempo e os audiocontos de Galaxia foron arranxando as cousas. O día que a pequena fixo un aniño, ocorreu algo extraordinario. Porque teño que dicir que ata este momento, ou poida que ata o principio de todo, a idea que eu tiña da música infantil actual era a que me chegaba a través da familia, a través das amizades que tiñan nenos, nenas pequenas, e tamén a que vía polas rúas, nos cartéis que anunciaban concertos, e eran os cantajuegos. E a verdade é que a min parecíame un pouco raro que evolucionase tan pouco o tema dende que eu era pequena, porque mesmo a roupa parecíame un chisco anacrónica. Mas non afondara máis no asunto ata aquel día, aquel primeiro aniversario, no que o padriño da pequena apareceu cun regalo revolucionario. Que non quer ir. Aí vai. Alegría, alegría, yes. Cantemos o nuevo, ser alegre todo día. Alegría. María Fumasa chegou ás nosas vidas para abrirnos as portas a un mundo fascinante de música infantil a erjalla. Porque detrás dela viñeron eses que viades aí, Mama Cabra, Pablo Díaz, Magín Blanco, Pacolas, Agramola Gominola, Pirilampo, Pitusa Semifusa, Paco Nojeiras, Papi e Mami, Arma e Miñas, Mijallas, Trotaventos. Ainda hai máis,
Golfiños, Orquestra Fantasma, Uxía Lambona, Almudena Janeiro, Xoán Curiel, Luís Vallecillo e todos estes e moitos outros podedelos atopar na Radio Picariña da RTVG e tamén na canle de YouTube de Son Árbore de Galaxia. Esta descoberta, esta gran descoberta, veu case parella a unha redescoberta. É que, prácticamente desde que fomos pais, démonos conta de que sabíamos unha chea de contos, unha chea de recitados, de cancións, de xogos, que estaban aí no fondo da nosa memoria. É o máis curioso de todos, de todo, sendo o pai da Mariña, veciño de Manolo Maseda, eu da comarca do Umia, a maioría deles eran os mesmos, con pequenas variacións, pero claramente eran os mesmos. Recordar eses contos, esas cancións, facíanos volver á nosa infancia por un momento e traíanos ás persoas que nos los aprenderan. E claro, iso facíanos moi felices. E a mí gustaríame que hoxe aquí volvésemos tamén por un momento á nosa infancia, que trouxésemos esa sensación de felicidade, esa emoción da que falaba tamén Manolo Maseda, porque estou segura de que en canto eu diga unhas palabras máxicas, todas as persoas que estamos aquí, todas, ides saber como continualas, cada unha á súa maneira, pero todas ides saber. Así que, se vos parece, eu vou dicir as palabras máxicas e vos continuádelas. Alto, non me deixedes quedar mal. Como vos saian, se é unha frase, se son dúas, que se escoita o barullo da diversidade, que iso é bo. Entón, vou dicir as palabras máxicas, vale? Moi alto, Unha, dúas, tres. Este queixo, queixolán. Bueno, moi ben, Pois este e moitos outros recitados podedes atopalos no portal web de Orella Pendella e tamén nos dous discos de Luís Prejo, Xogos musicais e para cantar e bailar, que, por certo, están descatalogados polo peche da editorial, e a verdade é que é unha pena. Se hai algún editor por aquí, estaría xenial volver a telos. Ben, os contos, as historias, fóronos de moita axuda nestes últimos anos, sobre todo en momentos un pouquiño máis críticos, como puido ser o comezo do cole. Cancodrilo vai á escola, Llárede á escola, Unha manchea de bicos, Aburiño, Canto te quero profe, Primeira semana na escola de vacas, foron algúns dos títulos que lemos naqueles días previos ao primeiro comezo de curso. E outro momento crítico chegou cando, xa lonxe daquel susto inicial, estábamos tan contentos coa nosa meniña que decidimos repetir. E claro, había que contar a ela, e non é fácil. Entón, para iso, utilizamos de novos libros, lemos varios da colección de Iago Uxía de Tambre, o volume dos bolechas da Biblioteca Básica que fala de como nacemos, Irmáns da editorial Algar, Un máis de Calandraca ou En Vigo de Xanecas. E o día que a pequeniña naceu, a maior quedou coa avoa, e na súa maleta, cando ao pixama, cando ao cepillo de dentes, metemos dúas cousas que nos pareceu que irían ser da axuda, sobre todo cando chegase a noite e estivese un pouquiño máis triste. Unha delas foi o libro das 3 curuxiñas de Calandraca, que fala dunha mamá curuxa que marcha do niño e despois volve. E a outra foi o boneco de Tatá, para que o apertase pola noite e tamén para que se fose practicando nos cuidados dun bebé. Os primeiros días nos que éramos xa 4, como a todo o mundo, recibimos moitos agasallos. E de todos eles, houve un que nos encantou aos 4. A pequeniña ao principio non lle fixo moito caso, pero xa logo empezou a collerlle o justo. E foron 2 xogos de Brazolinda. A pequena
a boneca equilibrista e a maior a horta dos caracóis. Se non coñecedes Brazolinda Xogos, recoméndovos que a busquedes. Xogos de mesa para toda a familia, dende moi pequerrechiños, con deseños preciosos e coas instruccións moi clariñas. E outro agasallo chegounos do programa Apego, que recibimos así, cos brazos abertos, porque ademais da caixiña, que está moi chula, co boneco do apego, trouxonos moitos momentos de felicidade en concertos, obradoiros, contacontos, e tamén un portal web con moita información de interese e moitos recursos. Últimamente, a nena maior empeza a estar interesada en libros de coñecemento, xa non só libros de contos, senón tamén libros de coñecemento. Imagino que está tratando de saber que pinta aquí, en que lugar ocupa neste mundo, neste universo. Entre os nosos libros de coñecemento favoritos están os inventarios ilustrados de Calandraca, varias coleccións da editorial Bahía, a colección O meu mundo de S.M. Xerme, o libro das aves e o libro dos peixes da mesa, e tamén o barallo das árbores na Galiza, da Escola da Semente, que, como xa se dixo por aquí, está a facer moito pola lingua. Ben, pois foi precisamente un destes días de atrás, que andaban ali as dúas a voltas cun libro de dinosauros, que a maior chamou por min e fíxome unha pregunta que me deixou así medio a bailar. Díxome: eso, mamá, que son os cantajuevos? Así talmente. Eu ao principio preocupeime un pouco, dixen, carai, non sabe que son os cantajuevos. Pero inmediatamente puxenme moi contenta, porque despois de todo isto, despois de dúcias de concertos, despois de centos de músicas, despois de musicais como os de Educa Teatro, despois de pasar o Samaín con Uxía Lambona, despois dos veráns con Xoán Curiel, Estamos no verán, xa non temos que estudar. E mira como brinco por fora do recinto, porque estamos no verán. despois de bailar con Baldomero e Pacolas, Baldomero, lero, lero, os teus cartos valen cero. Baldomero, lero, laro, vais pescar alo no faro. despois de tantos días espertando con golfiños, Bo día, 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 oh la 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 la, oh la la la. e despois de abrir a fiestra dos soños, Quero brincar todo o día, agora que sae o soliño, e andar a pincha carneiros pola costa do muiño. fun polo portátil e puxen no YouTube Cantajuegos. Collín un calquera, o primeiro que apareceu, que pensei que lle podería gustar ás dúas, e dei ao play. Hola niños y niñas, el 26 de febrero es el Día Mundial de las Enfermedades Raras. Y lo vamos a celebrar bailando. Así que vamos a aprendernos bien los movimientos de esta canción para bailarla ese día. Taza, tetera, cuchara, cucharón, plato hondo, plato llano, cuchillito, tenedor, salero, azucarero, batidora, olla express, taza, tetera, cuchara, cucharón, plato hondo, plato llano, cuchillito, tenedor, salero, azucarero, batidora, olla express.
e nós xa andábamos a facer outras cousas por ali. Mais o problema foi que uns días despois a nena maior volveu onde a min cunha nova pregunta. E desta volta xa non me chistou tanto. Díxome: por que non podo ver a patrulla canina en galego? E non souben que contestar. Ao mellor é que non son eu a persoa que ten que contestar, ao mellor deberá preguntarlle a outra persoa. Ou poida que teñamos que buscar a resposta entre todos e entre todas. Teremos que estar pendentes das tornas que vai tomando o audiovisual, do papel que vai xogar a internet en todo iso. E se cadra, como tamén xa se dixo aquí hoxe, tampouco é moi importante se a cadeliña Sky ou o cadeliño Chase falan con sotaque do Paraná. Sexa como sexa, de todos os recursos que vimos hoxe aquí, de todos, o máis importante somos nós, é a nosa presenza. Reivindiquémola, reclamemos o dereito que temos como pais e nais a pasar tempo coas nosas fillas. Non consintamos que sexa a internet, a televisión e, en definitiva, os mercados os que eduquen os nosos fillos. Acompañémolos neses primeiros anos, na infancia, porque, como xa dixo alguén, ese é o lugar onde van pasar o resto da súa vida. Moitas grazas, moi boa noite e visitádenos alí. Chao. Ben, vamos. Atendedeme unha cousa que chega o derradeiro, atendede que aquel vai ser el youtubeiro. Camiña, que a palabra xa ten pé, agora ven aquele, vamos, imos a ver, tenta. Tentino co que digo, imos vos cantar todas amigas e amigos contigo. Con nos agora mesmo, vamos a pagar pola rede e fa un desmo. Aténdeme o que digo ben agora, dentro do meu peito rega e fa e rap xa moran. Vamos darlle paso, neno, vou acabar a rejeifa. Empezamos este conto, agora son a primeira. Ímonos cantar saindo desta pel, sei que ven aquele coa súa fala de mel. Eu quería e quero agora, dentro do aquele, dá moi boa hora, estoura. Dentro do peito esta palabra, sota no meu sangue, non quero ser macabra, pero agora que me sai Alba María, foi compañeiro meu, alá, en filoloxía, e a palabra que está agora mesmo xa non se perde. Eu son desa casa do azulexo verde, e agora digo, así e non o nego, eu estou rapeando en regueifa en galego, e digo, agora co esta vida, con esta palabra quero dar a despedida. ...1969. Andrés do Barro publica O Tren, acaparando todos os medios de comunicación do Estado. 1970. Andrés do Barro publica Corpiño Xeitoso, primeira canción en galego en chegar aos 40 principales. 1971. Andrés do Barro volve ao número 1 con Pandeirada. 1973. Ana Quiro publica Galiza Terra Meiga. É líder en vendas e bate o récord de asistencia a un concerto superando a Manolo Escobar. A ver. Que pasou?
Pero que pasou aquí? Que nos pasou? Se estábamos á cabeza do pop, que se todo fose como tiña que ir, Madonna tería cantado en galego. Ou mellor aínda, Ana Quiro tería sido Madonna. Vale, veña, non vamos a armar o drama hoxe aquí. Imos falar de cousas serias. Empezamos. Base teórica. Que é a cultura pop? Porque igual estades pensando que sou aquí pedindo un Alex Ubago galego e tampouco se trata diso, por favor. Segundo a Wikipedia, a cultura pop é a cultura popular contemporánea. Son produtos fáciles e accesibles que normalmente se enfrentan ás elites culturais. Este termo está moi relacionado coa cultura de masas, é obvio, porque ao ser un produto tan fácil e tan accesible chega a moita xente e de moi diversos sectores da sociedade. Vedes por onde vou, non? Un produto fácil, accesible, que se difunde a través das redes sociais, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, é a maneira de levarmos o galego a todos os recunchos da Galiza e tamén ao estranxeiro. É a forma de facer que xente que normalmente non consuma en galego acceda a él. Pero, sabedes unha cousa? Houve un tempo no que isto existiu no noso país. Eu era un neno, mas recordo perfectamente, porque as millennials medramos rodeados de música da nosa época e de televisión da nosa época. Tiñamos a Mareas Vivas, tiñamos Pratos Combinados, tiñamos o Xabarín Club. Era televisión encadrada á perfección no canon da época. Estábamos a construir identidade ao mesmo xeito, da mesma maneira que estábamos vendo como era posible facer audiovisual moderno en galego. Pero quitáronos todo isto. Sí, quitáronos a posibilidade de facer televisión moderna e actual en galego, ocupando espazos con programas tan daninos para a nosa lingua, para a nosa cultura, como el Land Rover, onde só saben ridiculizar as nosas clases populares e utilizar castelanismos para facer humor. As xeracións máis novas non teñen referentes en galego. Non viron dibuxos en galego. Non teñen música da súa época en galego. E, polo tanto, ao non ter referentes, pois tampouco crean en galego. Ademais, creáronos a idea dun teito lingüístico, con frases como «Con el español llegas a más gente y si puedes, mejor en inglés». Menuda tontería. Un teito lingüístico que sabemos que podemos romper, como fixo Andrés do Barro e Ana Quiro chegando a ser líder de vendas. É un teito lingüístico absurdo nunha época na que temos unha traducción sistemática a un só clic. E agora chega a parte incómoda. Sí. É que en Galiza, desde sempre, tivemos que ser nós mesmas as que levamos a nosa produción a todos os ámbitos da nosa cultura. Poño vos exemplos. Cando fixo falta ensaio, fixose ensaio. Cando fixeron falta libros de cociña, fixéronse libros de cociña. Cando fixo falta rock, fíxose rock. Pero desde hai un tempo para aquí, estamos nos quedando atrás, e iso é culpa nosa. Pero que vamos a ver, as millennials estamos constantemente sendo atacadas por puretas e xente maior que nos está seguindo ridiculizando, ríndose de nós porque queremos ser youtubers, ou porque queremos ser influencers, ou porque queremos ser instagramers. Ai, os puretas. En serio, estou puretas, eu non podo máis. Non podemos seguir influenciadas por xente que só nos critica porque non facemos rock dos 70 e dos 80. Por favor, superade, xa pasou. Eu un día atopeime con pureta. Foi en Twitter, sí. Eu estaba falando da necesidade de crear requetón en galego, ao que el me respondeu o seguinte. Leo vos textualmente porque vale a pena. En papel, como os nosos ancestros. Leos, é estéticamente ridículo e culturalmente nocivo. Non é obrigatorio que todas as culturas importen todos os subprodutos comerciais. Do de estéticamente ridículo e culturalmente nocivo xa vou pasar, porque, en fin, non vale a pena. Pero, ollo, non é obrigatorio que todas as culturas importen todos os subprodutos comerciais. Claro, non é obrigatorio importar o requetón porque ven de fora, non como o rock e o punk, que todos sabemos que naceron en Vimianzo, non? A esta persoa pareceríalle ridículo. A min pareceme tremendamente necesario.
E máis, vos sabedes cales son os xéneros máis escoitados este 2018 en Spotify en Galiza? Sabedes? Arriscade. O reggaetón e o trap. Dous xéneros que apenas teñen representación no noso país. Apenas hai reggaetón e non hai... Apenas hai trap e non hai reggaetón en galego. Por eso, a nosa rapazada ten que buscar referentes fora. Señoras, señores, señoros, chegou o momento de aceptar a diversidade na nosa lingua. Hai que liberarse dos complexos que trae as modas que veñen da rede, para así poder adaptalas e facelas nosas dunha vez por todas. Hai que producir contido banal, hai que facer produtos estúpidos, produtos que non teñan ningún valor cultural, efímeros, da igual, porque diso se trata de ter unha lingua normal, en ter produtos de todos os tipos. Por iso, eu hoxe aquí quero facer un chamamento a todas as millennials e a toda a xente da xeración Z. Por favor, gravade, falade, cantade, publicade, escribide, facede o que queirades, pero, por favor, facede en galego, porque así teremos unha lingua e un país máis rico, máis diverso, máis plural e con máis mamarracheo, que boa falta fai. Facede vos youtubers, instagramers, facede trap, facede reggaetón, facede rap, pero sempre sen complexos e liberándovos das ataduras que vos poñen estos puretas, que os que non molan son eles, non o noso. Falando de lingua moderna, actual e mamarracha, vos sabedes que a Real Academia non ten ningunha palabra para referirse a lentejuelas? Indignante, non? Peor aínda, vos sabedes que a Real Academia non acepta ningunha palabra para referirse ao perreo? Isto sí que non ten perdón. Por sorte, temos as nosas irmás portuguesas, que sempre que lle preguntamos algo nos contestan correctamente, e dixéronnos que perrear en galego dice rebolar. E agora, como estou nun escenario, e a min isto pérdeme, non puden deixar de pasar a ocasión de predicar co exemplo e poñervos a todas e todos a rebolar para así ver que é posible facer reggaetón en galego, facer trap en galego e ser unha mamarracha en galego, que non só vale facer rock e punk e escribir libros serios. Así que, gracias. Así que, como non podo cantar así, porque sería unha sería, voume ir por esa porta e cando volva quero que isto pareza un concerto de Anita e Pablo Vittar. Así que, arriba. Veña arriba todo o mundo. Movedes escus que sei que vos sale. Se me dis que me queres, non me digas te quero. Recordá que o pronome vai despois do verbo. Se xa non me desexas, dime non te desexo, que vai diante o pronome, porque hai un adverbio de negación. Hai un adverbio. Abaixo, abaixo todas. Se tes problemas de colocación cos pronomes cando falas, escoita atenta esta canción.
Recorda que o pronome sempre vai despois do verbo, excepto se aparece antecedendo un adverbio. Recorda que o pronome sempre vai despois do verbo, excepto se aparece antecedendo un adverbio. Recorda que o pronome sempre vai despois do verbo, excepto se aparece antecedendo un adverbio. Recorda que o pronome sempre vai despois do verbo, excepto se aparece antecedendo un adverbio. Ninguén me dixo que hoxe ia haber rebolo. Cando me vas chamar, vou volverme tolo. Tamén se adianta o pronome se hai interrogativos, e o mesmo acontece con algún indefinido. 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 Outra vez abaixo todo o mundo. Se tes problemas na colocación dos pronomes cando falas, escoita atenta esta canción. Recorda que o pronome sempre vai despois do verbo, excepto se aparece antecedendo un adverbio. Recorda que o pronome sempre vai despois do verbo, excepto se aparece antecedendo un adverbio. Recorda que o pronome sempre vai despois do verbo, excepto se aparece antecedendo un adverbio. Recorda que o pronome sempre vai despois do verbo, excepto se aparece antecedendo un adverbio. Grazas. Que viva o requetón, que viva a nosa lingua e que viva o LG por 15. Pues para toda la vida, te quiero para toda mi vida. La persona más feliz, pues para toda la vida, o galego para toda la vida. Trae, anda, trae. Entón, esta é a nosa voz falada. Falamos así todo o rato. Cando non cantamos, falamos así. A que sí, Lupe? Sí, basicamente, aparte de cantar en verso, tamén sabemos falar como a todos vos. Como os GPS. Igualito, igualito. Imaginades vos un GPS ca voz dunha regueifeira indicándovos donde hai que xirar para a dereita. Hai que ter torjo, me cago na... Torjo, Xira para a torjo. dereita. Iso sí que é boa cousa. Pero agora, aparte de cantar nós, vai vos tocar cantar a vos. Como levades o de regueifar? Jo, a ver, xa fixestes trap, agora de regueifar un paseo. Un Levades- paseo cara a dereita. Levades 3 horas, dixo eu que algo aprenderíades xa. Non? Entón, isto ten coreografía, pero non pasa nada porque eso só facemos nós, que é así. Vistes que antes balei fatal, Vistes a jota, bueno, genial. Ben. O de Alba non é o bailar, pero Sirtaki creo que se lle dá ben. Sabedes? Entón, a nosa melodía é unha melodía que, bueno, que moitos de vós podedes coñecer, porque a cantamos moitas veces na regueifa. Algúns están xa fartos desta melodía, a verdade, que non me queren cantar. Xa é rayante, Sí. non? Eu eso non chacando, neniña, eso estou aburrido, non? Eu ata que saia nos 40 principales. Nada, verdad? Lupe pos 40, atención, que xa estás aí, camiño dos 40. Camiño dos 40. Aproveita calquera oportunidade para meterse comigo. Sí. Que ataque máis de balde, dirás. Hombre. Entón, a melodía é a seguinte. Entón, imos nos cantar a regueifa, improvisar, pero polo medio hai un retroso. Sí, vai cantando xa porque estou me cansando sí, deste verdad? paso. Parece que lle Moi estou dando o elaborado. balón. É que eu non sigo o ritmo, ademais, agora. Bueno, entón sería... Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ben?
Pois creo que xa sabe. Sí, non? Non hai moito que practicar, Todas as partes. Unha vez vos, sen damos vos o pé, pero vamos. Unha, dúas, e... Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la. Ai, pero... Dadelle, como decimos en Bergantiños, un pouquiño de torjo, Un poquinho de torjo. Que a sala está insonorizada. En Montepío non oen, Dádelle. Ai la la, la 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 la, Ai la la, la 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 la. ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Hoxe foi día bonito, un día na miña vida. Agora vamos cantar para dar la despedida. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la. Ai la la, la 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 la, ai la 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 la. O noso canto xa chega da pastoriza taparga. Dem xa coreografía que a min moito che me carga. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la. Ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Voulle dar la noraboa e facelo con cariño. Quero pedir un aplauso para Anxo Sobriño. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la. Ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Porque quen organizo brilla tanto como o sol. Quero mandarlle cariños a xente da Cotenol. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la. Ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Hai que darlle un aplauso e tamén así cantalo a ese técnico de sonido por ter que aguantarnos. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la. Ai la la, la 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 la, ai la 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 la. A verdade que arreguei faz, sí que queda chachi. Un aplauso para Xavi e outro tamén pa Pachi. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la. Ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Ai a cousa tá bonita, ai así eu non o nejo. Mira que che é bonito o cantarmos en gallego. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la. Ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Eu nunca che fun de Nancy, nin de Barbie, nin de Cindy, pero gústacheme moito cantar así en plan indie. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la. Ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Vámolo cantar agora e vou botar unha gru. Hai que apagar as bombillas que nos van subir a luz. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la. Ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Eu vou cantar agora e así xa che repito. Case que me falta o aire, canto como los chunguitos. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la. Ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Non cantes esa maneira, mira que hai que me pecas, que se somos los chunguitos, nos parecemos las grecas. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la. Ai la la, la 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 la, ai la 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 la. E digoche unha cousa, casi me falta o alento. Vou parar eu a guitarra, Lupe, espera un momento. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la. Ai la la, la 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 la, ai la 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 la. E
E xa lle falta o alento, ai Dios mío que me fas. Se che falta o alento, ai che que enchufalo jas. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Non fai falta enchufarme, lupiña da miña vida, pois eu son a regueifeira, algo teledirixida. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ti será la regueifeira que non me quedas calada, pero toute mirando e quedasme afujada. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. E digoche unha cousiña, eu con moita relevancia, non son como Guitalele, non hai caixa de resonancia. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. A culpa non é de ela, dixo Chuai deste xeito, é que cantamos moi baixo, parecemos regueifeiros. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. É verdade, miña Lupe, para cantar non hai perda, se queredes ir cantar, por favor, vire á esquerda. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Vamos a cambiar daquela, que hai que facelo con cariño, que eu quero acabar o xeito de bergantiños. O xeito de bergantiños, e Lupe non di por mal, queremos chegar así, cando vos este final. Xa levamos hai 3 anos, hoxe aquí tou de primeira, pero falamos gallego, hai aquí Galicia enteira. O verbo que hai en Galicia é duro, xa non é mol, e aquí o demostramos toda xa na Capitol. Vai cantar a Capitol e vamos a levar bo pajo, que como xijamos, nena, vai cantar todo Santiago. Vai cantar todo Santiago, a palabra aquí pouso, pero canta outra cousa, non cantes aquel retrouso. Vamos a acabar daquela que eu teño que ir marchando, pero dixo bolo a todos, quero aquí hai celebralo. Cando vos vexo cos ollos brillan como un diamante, queremos xa dar as gracias a todas as participantes. Perdóname, tía Alviña, perdóname que me meta, estás empezando a mija, xa me pareces poeta. Ai, xa parezo poeta, a tua verba dame frío, voute mandar polo esteiro como fai na auga o río. Carallo pa rapaza que non chu fai nada mal, se va ser la Rosalía, eu quero ser o Pondal. Cantos cantares gallegos para aquí para toda a xente, pero como a Rosalía eu canto moi malamente. Xa lleve desa maneira, dixo dai deste xeito, se ela non sabe cantar, os bardos fan o dereito. Os fardos fan o dereito, e non cho digo por mal. Déixate de poesía, vente pa zona doral. Deixo-me da poesía, que eu dixo meu amigo, e me gusta má rejeifa por de meter contigo. Polo
regueifa non existe, que sen unha exina outra. Ai, eso é boa verdade, perdonade que o note, o que pase carrapaza xa lle hai que dar a dote. Xa me hai que dar a dote, miro cuestes ollos meus, case nos pasando o tempo, temos que dicir adeus. Temos que ir acabando, xa o dixo a tal hora, pro que suba alguén, nena, pra botarnos pra fora. Para botarnos pa fora, teñen xa boa paciencia, aquí falamos de xogo, de trap, deporte máis ciencia. Xa che falamos de todo, que non se dou nada mal, a min gustouchemo sitio e non che ta nada mal. E non che ta nada mal, e digo agora que miro, pidechas o corpo, Lupe, como dixo Ana Quiro. Ai, gustoume esa copla, dixo así nesta vida, de parte das regueifeiras, hai que dar a despedida. Ríos de plata tecendo ríos, tecendo